Boas tardes, señoras e señores concelleiros. Imos a dar comenzo á sesión plenaria ordinaria convocada para o día de hoxe. Antes do inicio formalmente da sesión plenaria, temos unha solicitude de 3 entidades para intervir diante do Pleno, pero estou un pouco perplexo porque non vexo os representantes das 3. Están entrando. Imos a esperar un momento. Vale, están entrando. Sí, están entrando. Si son tan amables de tomar asento, si hai... Ben, unha vez oída a Xunta de Voceiros, esta mañán resolveuse acoller as 3 solicitudes de intervención. A primeira está formulada por dona María de las Mercedes Franqueira González en representación da plataforma veciñal Conxo Non Se Toca e da Asociación de Veciños... Creo que falta un minuto de silencio. Bueno, é verdad, perdón. Antes, desgraciadamente, temos novas vítimas de violencia de xénero, polo tanto, comenzaremos a sesión con un minuto de silencio. Continuamos ahora coa sesión, comenzando coa intervención de doña Mercedes Franqueira González. Non sei se desea intervir desde o público, se desea acercarse aquí. Temos algún micrófono para facilitarlo? Pero espere que lle teñe que facilitar un micrófono, non sei se o micro para que... Sí, pero teño que facilitar. É para que quede grabado e para que se poida transmitir. Cando vostede queira, ten 5 minutos. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Decir que son veciña de Conxo e usuaria do Centro Sociocultural e que, bueno, son usuaria desde antes de que estivese posta a primeira pedra, porque desde a asociación que teñamos ali foi desde onde se solicitou o centro, non? Son representante da plataforma Conxo Non Se Toca, aínda que na solicitude poña que representaba tamén a Asociación de Veciños de Conxo, pero non. Eles apóyannos, igual que nos apoia a Asociación de Comerciantes Experta Conxo, porque é un tema que lle preocupa a todo o barrio. A nosa presenza aquí débese a que o día 3 de decembro mandamos un escrito ao concellal encargado de servicios, bueno, do centro social,
e non recibimos ningún tipo de contestación, hasta casualmente onte, que casualidade. E entonces, bueno, como non recibimos ningún tipo de contestación, pois decidimos apelar ao noso dereito como cidadáns e solicitamos vir ao pleno. Nos único que queremos é facer constar a realidade do centro, non? O centro foi o primeiro de Santiago, funcionaba que era de maneira espectacular, hasta que veu Ferrovial, como xa todo o mundo sabe, que se encarga de cargar todo o tecido asociativo de base que hai. E faino moi ben, podemos dar fe de que lo hace estupendamente. Vou dicir as actividades que están suprimidas e como funciona o tema. A biblioteca está pechada. Pechada e ben pechada. Como se pode pechar o acceso á cultura, á lectura? Está pechada. Hai actividades que empezaron a deshora, super a deshora. Por exemplo, Ximnasia para maiores empezou en novembro e xa tiñan pagado o trimestre completo. Os horarios están moi mal xestionados. Hai un monitor na auga de xogo o sábado pola mañán, non hai demanda. Pola tarde, cando hai, non hai monitor e está pechado. En xeral, non podemos valorar, porque hai que valorar o que é a calidade, non a cantidade. Xente hai, porque, por decir de alguma maneira, todos somos necesarios, nadie é imprescindible, pero nada que ver con hai un ano, por exemplo, non? A calidade baixou, porque houve moitos monitores que se foron, normal que se foran, non traballan a gusto, a empresa boicotea as actividades, non lle deixa funcionar como estaba funcionando ata o momento. Teño aquí apuntado, pois estou un pouco nerviosa. No prego, eu evidentemente non o lin inteiro, non? Pero no prego pídese que se salvagarde un equipo constante de traballo. Aquí hai un baile de monitores que é unha cousa fora de lo común. Levamos en este curso 3 monitores de inglés e 2 de informática. Se non hai un monitorado continuo, nin se poden integrar nin eles, nin os nenos, e a cousa non pode funcionar. Se non hai integración entre personal de empresa e personal do concello. Eso non está dentro do concepto do que é o asociacionismo cultural de base, que se trata de integrar. Destacar no tema este do personal a super mala xestión da empresa. Os venres había unha actividade coordinada de animación á lectura. Como non hai bibliotecario, non pode haber actividade na animación. A actividade era espectacular porque hai 3 clubes, un de pequenos, un de medianos, un de maiores, que tampouco funcionaban agora porque hubo que fusionalos porque non hai monitorado para poder realizar as actividades por separado. E esa realizaban na conxunta de forma e resultado espectacular porque todos participaban na actividade de animación á lectura. Hai que destacar que desde a crise o Concello baixara o investimento en actividades. Entonces, para que os adultos puidesen ter demanda, a Asociación de Veciños xestiona prácticamente todas as actividades de adultos. Eso non é malo, eso é bo, porque do que se trata é das instalacións do barrio que as utilice todo o mundo, que as use e que as disfrute todo o mundo. Os venres é un día de moitísima demanda no centro e os sábados non hai servicio de limpieza. Entón, imaginádevos como está o centro cando se chega ali, pola mañán. Biblioteca pechada, tal. Entón, nós, ante de todas estas carencias, solicitamos unha reunión no barrio co concellal responsable deste servicio. Non sabemos por qué non se comunica con nós. Nós queremos que nos explique como ten pensado solucionar todo isto, cal é o futuro inmediato do centro, porque nós non o sabemos. Nós non sabemos que actividades vamos a ter, que non vamos a ter, como vai a funcionar. E nós o que queremos é que o centro funcione como viña funcionando ata agora. Hai unha cousa moi curiosa. O concellal que se encarga de centros é o concellal de obras. E a nos chámanos moito a atención. Como se poden acometer obras? Ten que ir rematando, por favor. Pero nada, como se poden facer obras en inverno e non no verán? Cando está o centro pechado no mes de agosto
e podese pintar, e ora están pintando que é insalubre para os nenos esos. E depois o máis triste é que o concellal, desde o primeiro momento en que tomou cargo, veña de incógnito, como se fora un espía, aos centros. Doña Mercedes. E ora nada, para rematar, dicir que nós o que queremos é que o centro funcione como se merece. E se non, seguiremos R que R, pelexando por ele. Boas tardes a todos e a todas. Ante todo, dar as gracias por permitirnos estar hoxe aquí e expresar a nosa opinión e, sobre todo, disculpar, en este caso, o representante da Viturga de Santiago, que por motivos personais estaría ele hoxe aquí e non é posible. Aquí, a ver. Dende a Viturga temos que manifestar, como ya lo hicimos la semana pasada, reunidos con el grupo de gobierno, de que no estamos de acuerdo con esta suspensión cautelar y le manifestaremos a continuación cuáles son nuestros argumentos, ¿no? Sí estamos de acuerdo en que hay que erradicar las viviendas ilegales que no cuenten con su registro como vivienda de uso turístico, y a Viturga, desde su nacimiento a día de día, trabaja para que todas las viviendas que se destinan al turismo estén reguladas y sean legales y cuenten con el permiso que tienen que tener para poder hacer la actividad. Queremos manifestar que tanto el Ayuntamiento de Santiago como cualquier otra administración cuentan y contarán siempre con el apoyo de Viturga para la mencionada labor, así como para aportar e impulsar y mejorar el desarrollo del turístico de Galicia. No podemos compartir los argumentos esgrimidos para llevar a cabo esta suspensión cautelar. En el informe técnico dicen: o plano de aloxamentos turísticos están registrados reflete unha realidade preocupante sobre o que convén reflexionar. Análise destes datos supón unha primeira e mínima aproximación ao problema que habrá que completar con estudios necesarios. Nos entendemos que non se pode levar a cabo unha medida deste tipo sen estudios completos, rigurosos e, sobre todo, completamente contrastados e, sobre todo, máis importante, sin contar co sector implicado. Actualmente, Santiago de Compostela ten 641 vivendas registradas como vivenda de uso turístico. Decirles tamén que unha boa parte delas non se dedican única e exclusivamente ao turismo anualmente, sino que compatibilizan, sobre todo, con outro tipo de alojamento, sobre todo a estudiantes. Neste plano, que llevamos a demostrar, demóstrase claramente a dispersión das vivendas que hai actualmente en Santiago. Nos tamén as temos xeolocalizadas e que existe unha vivenda en moitas nas rúas de Santiago, hai 2 ou 3 vivendas en cada rúa e hai unha por cada edificio. Eso non pode ser que sexamos un problema que está ocasionando as vivendas turísticas en Santiago. Podémoslos deixar o plano. Casualmente, hoxe, se vostedes queren reservar unha vivenda para febreiro, en calquera que concretamente temporada baixa, en calquera dos portais turísticos referentes do sector, aquí en Santiago de Compostela, máis ou menos arroxa unhas 400 vivendas. Se, polo contrario, se vostedes hoxe mesmo tamén queren alugar unha vivenda que sea de carácter non turístico, como alquiler convencional, agora mesmo, esta mañán, aparece en internet 338 vivendas, con un precio que oscila entre os 300 euros e os 1.000 euros mensuais. Tampouco podemos obviar o número de vivendas vacías sin ningún tipo de uso cos que conta actualmente o Concello de Santiago de Compostela. A realidade é que tampouco saben ustedes o número exacto, falando dun abanico que vai entre as 5.000 ou as 9.000 vivendas. Como comprenderán, a estrategia é traballar en políticas para poñer estas vivendas a disposición do mercado. Desde a nosa perspectiva, a problemática sobre a vivenda de uso turístico de Santiago de Compostela, sobre todo en torno ao casco histórico, se está instrumentalizando por parte das administracións públicas e axentes inmobiliarios económicos con intereses turísticos para desviar a atención da verdadeira problemática da cidade debida, entre outras causas, a seguintes fallos de mercado. Nos entendemos que hai fallos de mercado de externalidades negativas, inexistencia de bens públicos. Nos últimos 30 anos o casco histórico fai perdendo bens públicos que a sociedade moderna demanda e ha colevado un progresivo abandono dos seus habitantes, faltas de aparcamento, fibra óptica, a falta de planificación urbanística. Santiago careceu dunha estrategia de crecimento ordenado da cidade que provocou que o nacemento de multitude de barrios dormitorio en municipios colindantes como Bertamiráns, como Milladoiro, Ames, Sigüeiro, que han drenado o dinamismo á cidade e que han xenerado externalidades negativas en términos de tráfico.
pérdida de dinamismo da población estudiantil. Non fai falta recordarlle a creación das universidades, a creación de que moitos universitarios veñen actualmente en medios en tren, autobús, etc. diariamente, polo cal non residen en Santiago, ou a crisis económica, non? Ou, despois, por outra parte, a normativa non garantista para propietarios que queren alquilar. Simultaneamente, en este contexto se producen as seguintes externalidades positivas. O Xacobeo, as diferentes administracións que están apostando fortemente por este turismo invertindo en promoción, as empresas hoteleras han renovado prácticamente as súas instalacións para facelas máis modernas e coas expectativas que temos do turismo, a digitalización da sociedade, as plataformas de reservas de aloxamento han facilitado aos turistas a nivel mundial ferramentas para a autoxestión de viaxes. Ahora podes acceder, comparar, visualizar e reservar un aloxamento, restaurante, alquilar un coche ou calquer servicio turístico sentado no sofá da súa casa ou similar. E normativa, falta de recursos públicos para inspeccionar, xa sei que me remateu o templo, simplemente temos montones de Ten que ir rematando, por favor. Non ten problemas de convivencia. Polo tanto, non hai problema de que non haxa vivenda por algún lugar, xa din as cifras anteriores. Por todo elo, creemos que é un tema de suma importancia como para levar a cabo sin contar cos estudios completos necesarios e rigurosos. Xa se, para nós o lóxico sería que se retirase o punto de orden do día e que se fixen grupos de traballo para tentar buscar solucións. Esperamos que desde agora adiante o Goberno local de Santiago conte con a Viturga como actor importante dentro deste sector turístico de Galicia e, sobre todo, moitísimas gracias pola atención prestada. Boas tardes. Grazas a vostedes. Por favor, non se debe aplaudir. Pasamos á última intervención prevista para o pleno de hoxe. Dona Lucía da Pena Barba en representación de Campus do Medo. Cando vostede queira. Boas tardes a todos. Primeiro, grazas por cedernos este espazo ás mulleres estudantes da USC. Presentámonos aquí como Campus do Medo, un colectivo non mixto de estudantes que xurdiu hai 2 anos en forma de asamblea aberta para loitar e visibilizar a situación de inseguridade pola noite nos campus universitarios. Hai 2 anos, con moitas outras actividades que levamos a cabo, presentamos unha enquisa, tanto presencial como online, para recoller a perspectiva que a xente de Santiago tiña sobre a seguridade nos campus. Nesa enquisa, ademais de poder marcar opcións, había un cadro de texto no que se podían relatar pois diferentes experiencias, calqueira agresión fora sexual, física ou incluso verbal. Das 600 persoas que cubriron esa enquisa, máis de 300 cubriron ese cadro de texto, 95% sendo mulleres, collendo esas mostras, xuntándoas cas historias que recolleu Jessica Ocampo no seu proxecto de Mapa do Medo, dímonos conta de que non era simplemente un problema a visibilizar, senón que había que loitar activamente, facer políticas para que realmente Santiago fora unha cidade máis segura. Como 2 exemplos, eran as 12 da noite e unha amiga máis eu pasamos polo aparcadoiro que hai ao lado do pabillón, que non está nada iluminado. Cando de súpeto escoitamos que nos estaban seguindo. Era un home de mediana idade que tiña os pantalóns baixados e estaba masturbándose. Iba pola Rúa das Galeras e ia de volta a casa despois de sair de tomar algo. Cruceime cun tío que le estaba vixiando de refilón e seguín baixando a rúa. Cando cheguei ao portal da miña casa, meteume a man debaixo da falda e botou a correr. Metíme rápido no portal e quedeime tremendo tras el. Era translúcido e podíase ver que o home seguía fora. Ante esta situación, era para nos unha obriga alzar a voz, inda que somos conscientes de que parte desta realidade é debido a un sistema estructural que é o patriarcado, creemos que o Concello pode facer políticas para cambiar esta situación e que a cidade seña máis segura. Desde setembro tratamos de concretar unha xuntanza co Concello, recibimos constantes adiamentos desta, e hai pouco coñecimos a través de Marta Lois unha proposta que sería presentada neste pleno como a continuación do proxecto de Compostela Territorio das Mulleres, que incluía algunhas das propostas e demandas das que nos facemos pulo desde Campus do Medo. Queremos dar voz a algunhas que tamén Compostela Aberta vai presentar máis tarde e tamén algunhas nosas propias.
Aumento da iluminación en ambos campus da USC, tendo en conta, sobre todo, aquelas zonas que supoñen especial perigo debido á súa situación xeográfica. Aumento do número de patrullas na seguridade dos campus universitarios, ademais dunha formación específica en materia de xénero das forzas de seguridade da cidade, para coñecer os pasos a seguir no caso de ter que intervir se unha rapaza denuncia unha agresión. Activación da app de acompañamento e alerta lila, xa desenvolvida. E, como proposta adicional, e máis importante e que creemos que sería máis efectiva, o aumento da liña 15 de Campus Sur a Campus Norte tamén en horario nocturno, incluindo nelas para as antiacoso xa presentes en todas as capitais de provincia no resto de Galicia. Nós, as mulleres participantes de Campus do Medo, realmente queremos que Santiago seña un territorio das mulleres, por e para as mulleres, tanto visitantes, residentes ou estudantes, e para que seña un territorio de mulleres ten que ser un territorio seguro. Parécenos de mentira ter que estar falando aquí nun pleno do Concello casi empezando o 2020, no século XXI, de situacións de pánico e alivio que vivimos cada noite. Sobre todo as máis preocupantes son as de alivio de que desta vez non fomos nós as que engrosamos o número das 99 asesinadas no 2019. Queremos que isto non só se quede nun proxecto estudantil, que de onde provén, sino que se fagan políticas reais que cambien a realidade material de Santiago de Compostela. Grazas. Moitas grazas a vostede pola súa intervención. Ben, rematado o turno de intervencións, continuamos co orden do día previsto para a sesión plenaria. O primeiro punto é a aprobación se procede da ata correspondente á sesión do 27 de novembro de 2019. Formúlase algún reparo ou obxección? Non, entendo que é aprobada por unanimidade. O punto número 2 é xustamente suspensión cautelar do procedemento de autorización de novos usos de aloxamento temporal. Abrimos o turno de intervencións. A primeira intervención será da ponente, doña Mercedes Rosón. Cando vostede queira. Señor alcalde, compañeiras e compañeiros de corporación, representantes da Viturga, veciños e veciñas de Conxo, señoras e señores. Hoxe traemos a este pleno para a súa aprobación a suspensión cautelar do procedemento de autorización de novos usos de aloxamento temporal. Creo que todos somos coñecedores das alteracións e distorsións que está a sofrer a nosa cidade e o seu tecido residencial pola proliferación de vivendas de uso turístico, algo que está creando unha alarma crecente no conxunto da cidadanía e que reclama aos poderes públicos que tomen o control desta situación. E non é fácil, xa que nos enfrentamos a un fenómeno novo, global, universal, cambiante e moi rápido, impulsado polas facilidades de acceso á contratación que proporcionan as plataformas online, as plataformas deste tipo de aluguer. Esta situación de turistización en Santiago ameaza a súa pervivencia como cidade vida e habitada, producindo unha alteración acelerada do tecido residencial acompañada da perda de comercio de proximidade e outras actividades que dan servizo aos seus residentes. Este fenómeno, que, como dixen antes, é universal, que outras cidades de España, de Europa e do resto do mundo están a sufrir, adquire unha relevancia maior en Santiago de Compostela pola escala e polo tamaño da nosa cidade. O problema aquí require unha intervención urxente tendo en conta que o deterioro que este fenómeno produce é dificilmente reversible porque o que nos estamos a xogar ante este descontrol é a perda da identidade e do modelo de cidade que este Concello propugnou dende hai décadas. Unha vez regulado no conxunto histórico, o fenómeno estendeuse rapidamente polo conxunto da cidade, tanto no ensanche como no resto dos barrios. Existe unha presión sobre o encarecamento dos prezos de aluguer de medio ou longo prazo porque a primeira consecuencia desta nova dinámica de alugueres é que desaparecen deste mercado e, polo tanto, xa non están dispoñibles vivendas para ser alugadas por residentes, por familias, por estudantes universitarios. Esta é a primeira consecuencia, pero hai moitos efectos máis que teñen que ver ca perda da nosa identidade que temos todos a obriga de protexer.
Os datos obxectivos cos que contamos sobre esta dinámica son claros. Acaba de referirse a eles a representante de Abiturga. De 454 vivendas deste uso utilizados por Turismo de Galicia en outubro de 2018, pasamos a 626 un ano despois e a 641 o pasado mes de novembro. Esta é unha manifestación da parte visible e para nós pseudo-autorizada pola Administración Autonómica que está a producir unha importante distorsión e confusión na cidadanía. Teño ademais que decir, xa o dixen aquí no pleno do mes de outubro, que a maior parte da actividade do Servizo de Licencias está neste momento dedicado a estas solicitudes. Polo tanto, necesitamos introducir un factor de racionalización deste novo fenómeno que non pasa por prohibir, senón por exercer o debido control, análise e regulación en o menor tempo posible. Como calquera nova dinámica, ten aspectos que poden ser positivos coa debida regulación e proporción baixo o prisma sempre da proporcionalidade e do equilibrio entre os intereses converxentes que este fenómeno presenta. Durante este prazo dun ano, temos que analizar, propoñer e contrastar con todos os interesados, por suposto que con vostedes tamén, representantes da Abiturga, as iniciativas regulatorias sobre os usos que permitan acadar ese equilibrio, que é unha responsabilidade de competencia ineludible do Concello e que traerá como consecuencia a debida adaptación do planeamento vixente. Resulta moi importante a colaboración coa Xunta de Galicia, que permita trascender a actual visión sectorial como un fenómeno únicamente turístico e que permita percibir a súa trascendencia no ben material, un ben material, os bens materiais que recolle na súa Lei de Patrimonio Histórico de Galicia, que esta Xunta aprobou, e que en Santiago de Compostela representa unha das sinais da súa identidade. Tamén é importante que se asuma a repercusión que ten na política de vivenda e singularmente nas políticas de rehabilitación que estamos a facer coa Administración Autonómica. E non pode darse por solucionado esta situación invocando as vivendas baleiras, posto que responden a situacións diversas e que poñen de manifesto tamén o fracaso das iniciativas postas en marcha ata o momento e que poderán servir probablemente como solución nun conxunto de iniciativas dentro dunha estrategia de conxunto máis complexa. En paralelo coa actualización e regularización dos usos que se van a realizar, estáse a iniciar un programa específico de inspección e control desta actividade en toda a cidade, sendo moi conscientes de que, máis alá das cifras oficiais que antes mencionei, existe un número importante de outras vivendas que se están alugando de maneira irregular e que se manifestan e se visualizan na actual alteración do mercado de aluguer en Santiago de Compostela, porque sí está moi alterado ese mercado. Resumindo, non se trata, polo tanto, de percibir esta iniciativa como a prohibición, senón como un paso máis a unha solución de equilibrio que atenda os intereses, ás veces enfrontados, entre os diversos actores implicados neste fenómeno e que, sen dúbida, nos exixe a cidadanía e o futuro da cidade. Eu creo que Santiago de Compostela merece este esforzo que estamos a facer, que sabemos que é complicado e moi comprometido, pero estamos obrigados a enfrentarnos a él e traballaremos con moita dilixencia. Sei que me pasei de tempo, pero sei que tamén se acordou esta mañá prolongar un pouco a extensión destas intervencións. O que quero decir é que dende o Departamento dende a área de urbanismo estamos traballando os diferentes servizos dende hai meses en colaboración tamén con turismo, buscando unha solución que permita enfrentarnos na mellor das situacións ante esta situación na que nos atopamos. Moitas grazas. Moitas grazas a doña Mercedes, efectivamente, 6 minutos e 45 segundos. Por lo tanto, o resto dos grupos disparán tamén de entrada dese tempo. Abrimos o turno por o Bloque Nacionalista Galego, doña Goretti e San Martín, cando vostede queira. Sí, ben, moi boa tarde, saúdos a Dulcinea, a Lucía, a Mercedes, e o resto da veciñanza tamén que nos acompaña.
Traemos hoxe aquí un tema que non é a primeira vez que traemos e que debatemos neste pleno, para unha suspensión temporal por un ano, pois desa autorización para aloxamentos temporais, establecementos hoteleiros, albergues, vivendas de uso turístico, unha limitación que acompaña, non, a outra xa feita no seu momento sobre o que era a cidade histórica, pero que agora se estende a outras partes da cidade. Trátase, por tanto, dunha medida que, desde logo, é importante para o conxunto da poboación e que merece dedicarlle o tempo preciso, non? O primeiro para nós foi ver en que se basea, cal é a argumentación técnica e política que sustenta esta proposta. En cuestións que realmente sabemos que lle preocupan ao conxunto da poboación, a falta de pisos habitáveis para alugar a residentes, a suba dos prezos de aluguer, que é unha realidade que está aí. Tras a Coruña e Vigo, o ensanche é o barrio máis caro, 531 euros de media para aluguer, a suba en porcentaxe enorme en barrios como Conxo en Santa Marta, a expulsión de habitantes da cidade, sin ninguna dúbida a perda dese tecido residencial, cun un crecemento, cun un incremento acelerado de vivendas turísticas nos últimos tempos. Por tanto, nós creemos que a Administración Municipal ten que intervir si ou si e non podemos mirar para outro lado, ten que regular, ten que decidir que facer con un problema que unha cidade das dimensións de Santiago ten moitas dificultades para absorber, e agora estamos a tempo de facelo. Eu creo que esta non vai ser nen a primeira cidade que tome medidas que son preventivas, que eu creo que non deben de tomarse como drásticas, sino como preventivas. Quizás sería lóxico, non, que nela, ao mellor non se establecesen excepcións, nós poderíamos discutir algúns dos argumentos que aparecen, pero nós creemos que nesto é lóxico que haxa unha unidade de acción de todos os grupos, pero tamén de todo o asociacionismo. En ese sentido, sí que tamén consideramos que houbo pouco diálogo previo, eso parece, non, polo que comenta aquí a xente da Viturga, pero tamén outras asociacións, creemos que o diálogo previo é absolutamente necesario. E por iso queremos chamar a atención sobre varias cuestións, non? A primeira é que non podemos partir da base de que a proliferación de vivendas turísticas é a única causa do que está acontecendo. Non é verdade. Igual ni sequera é a causa, senón que é a consecuencia. Pero o certo é que hai outros factores que están aí, a carencia de servizos, as problemáticas, sobre todo na zona histórica, pero tamén no resto da cidade, onde nós sí que creemos que é un problema importante, que claro, é outro, pero está relacionado, que é a vivenda baleira. É evidente que se hai entre 5.000 e 9.000, como ben dixo a representante da Viturga, dependendo da fonte de vivendas baleiras, se non conseguimos movilizalas, aí temos que implicar outras administracións, realmente estamos fallando, porque sen iso non temos o cadro completo do que acontece na cidade, e iso está influindo no resto. A segunda é que estamos aquí porque este Concello ten deberes pendentes, porque non se avanzou na modificación do plan xeral e do plan especial, non se fixo o que había que facer, e aí era onde, nestas alturas, tiñamos que ter xa cales son os lugares, as condicións, como podemos ofrecer e onde as vivendas de uso turístico, os hotéis, cal. E por iso, nós desde logo que queremos poñer en riba da mesa é que esta suspensión ten que significar un compromiso de traballo, pero moi intenso durante un ano, para que teñamos ese planeamento que queremos. Non vale suspender e logo, porque eu creo que iso pode ser a preocupación que teña algunha parte da poboación, que pasan os meses, que nada se move, e dentro dun ano ven a definitiva, e resulta que, mentres tanto, que se fixo? O normal era que a estas alturas tiveramos os estudos feitos, non? Logo, é que non podemos crear, eu creo que a terceira cuestión, como hai competencias locais e competencias galegas e cada administración estivo nos últimos tempos indo polo seu lado, iso provoca problemas e inseguranzas. Polo tanto, temos que traballar para que a Xunta respete o marco competencial local, para que non haxa situacións en que haxa unhas persoas que teñan autorización da Xunta e non do Concello, e que se xeren conflitos. Temos que buscar esas necesarias relación institucional de colaboración e de apoio. E a cuarta, e non menos importante, é que hai un número importante de vivendas ilegais, de vivendas que non teñen nin título municipal e tampouco figuran no rexistro da Xunta. E esa ten que ser a primeira preocupación. Esa, aquí tamén se anuncian que vai haber medidas nese sentido, acompañado, por suposto, do que teña que haber noutras administracións, pero ese ten que ser, eu creo que un cometido que ten que ir a par, porque senón miramos moito para un lado e non para outro. En todo hai graus. Eu creo que esta institución ten que ponderar.
Nós xa o dixemos tamén, cando este debate veu aquí, cando foi o da cidade histórica, non é o mesmo ter 10, 20 ou 30 vivendas de uso turístico e dedicarse a especular que ter unha casa familiar onde as persoas propietarias residen nun dos andares e do que estamos falando é dunha economía colaborativa. E ten que haber un espazo para falar desa economía colaborativa tamén nesa planificación. Así que temos que ter, eu creo que non é o mesmo as persoas que teñen vontade de moverse na legalidade que as que non. Así que, desde a perspectiva do Bloque Nacionalista Galego, a nós parecenos ben que haxa esa moratoria, ese momento de parémonos a pensar e a reflexionar, pero que iso vai acompañando de prazos e compromisos para modificar o Plan Xeral e o Plan Especial, para que se tomen medidas contra as vivendas ilegais, para que se arbitre tamén todo o necesario para que a vivenda baleira deixe de estalo e se traballe para que a Xunta respete o marco que este Concello decida. E todo, por suposto, coa primeira das cuestións, con que se escoite as persoas e colectivos afectados no seu conxunto. Moitas gracias, doña Goretti. Por Compostela Aberta, doña Marta Lois. Si, moi boa tarde, compañeros e compañeras da Corporación. Tamén súmome e aproveito para saudar e dar as grazas ás persoas que interviron, a Mercedes, a Dulcinea e a Lucía por facer tamén deste pleno un espacio vivo e un espacio de achegamento de demandas dos cidadáns e das cidadanas. Ben, ocúpanos un tema relevante, sustantivo e que probablemente neste pleno e nesta minutaxe, pois lóxicamente é complexo poder abordar todas as aristas e todos os aspectos que durante e ao longo destes meses e tamén no mandato anterior pois se foron debatindo e abordando. En calquera caso, para Compostela Aberta, esta é unha cuestión urxente. Creo que efectivamente é necesaria e, polo tanto, Compostela Aberta xa o anunciou en algúns dos debates destes días, xa falamos desto na comisión, vai apoiar esta medida de suspensión cautelar do procedimento de autorización de novos usos de aloxamento, pero nos creemos que chega tarde e, ademais, creemos que chega con algunhas idas e vidas do Grupo Socialista, das declaracións tamén, neste caso, do alcalde Bugallo, tanto na campaña como en xullo, e máis tardíamente en setembro, que contradín ou, polo menos, indican que non estaba de todo claro cal era o rumbo, non? O 28 de xullo, o alcalde de Santiago pois falaba de que planeaba levantar mesmo a moratoria de hotéis na zona vella para loitar contra o boom dos pisos turísticos. Pero máis tarde, o 24 de setembro, falamos de que o señor Bugallo tamén fala esperar, casi seguro de ter unha ordenanza para finais de ano, non? Espera ao final de ano a normativa para os pisos turísticos, un borrador de ordenanza. Eso foi en setembro, agora estamos prácticamente xa a piques de rematar 2019 e o que temos sobre a mesa na documentación pois é algo que ten que ver con aquelo que inicialmente xa en 2015, alá por 27 de novembro, Compostela Aberta iniciou vendo este fenómeno exponencial como son a irrupción das vivendas de uso turístico. Un fenómeno que, como ben decía a compañeira Goretti e tamén a compañeira Rosón, pois está trastocando moitos dos usos, está creando problemas de convivencia e, sobre todo, un baleiramento do casco histórico e está encarecendo o mercado de aluguer da vivenda, está encarecendo a vivenda, facendo que se convirta de un dereito social nun recurso escaso e hai toda unha burbuxa. Tamén, dende o punto de vista do debate turístico e do que significa para a calidade do emprego, o emprego en este eido, as vivendas de uso turístico, pois tamén entran en colisión cos intereses lóxicos e lexítimos de outros resímenes, como poden ser os resímenes dos hotéis. En estes momentos xa indicaba a compañeira Dulcinea de Abiturga que hai 641 vivendas de uso turístico reglados e mesmo estamos falando moitas veces de que en este momento en Santiago falamos de 1000 vivendas de uso turístico. Hai alrededor de 10.000 camas en canto a hotéis e pensións e todo tipo de residencias de aloxamento turístico, a excepción das vivendas. Se multiplicamos por unha media de 5 ou 6 camas estas vivendas de uso turístico, estaríamos falando casi máis dun 40% da cota de mercado dun espacio moitas veces ilegal, moitas veces alegal e que está, como decíamos, colisionando con dereitos básicos.
a pregunta, independentemente deste apoio, por que non se aprobou isto antes? E outra pregunta relevante, creemos nós, dende Compostela Aberta, por que precisamos 12 meses de estudios e de valoracións para levar a cabo unha medida urxente e necesaria como é a limitación e ter a valentía política, porque en este momento hai moitos sectores afectados. Están afectadas as familias, está afectado o estudantado universitario e está afectada mesma a turistificación da cidade de Santiago. Por que non facemos eso en 2 ou 3 meses? Por que non nos poñemos a traballar duramente para que isto, como en outras ocasións, cando hai unha urxencia sobre unha lei que hai que sacar adiante, por que non nos sacamos nun trimestre? Por que hai que usar todo un ano, máis 6 meses para esperar, máis os informes? Semella que cando queremos dilatar, porque é un tema complexo, con moitas aristas, queremos dilatar un tema, pois encargamos estudos, facemos informes que son necesarios, pero ás veces tamén nos sirven como excusa. Polo tanto, o noso apoio é un apoio crítico aos tempos, crítico ás incoherencias dos últimos meses e as incoherencias, por suposto, de ter memoria e lembrar que en outras ocasións, como foi en 2018, o Partido Socialista, sí, señor Bugallo, non apoiou, sino que se abstivo cando se aprobou a modificación do plan especial. Polo tanto, eu creo que hai que ter memoria, hai que saber que nun momento dado se decía que Compostela Aberta estaba creando ou contribuindo a turismofobia e que mesmo as vivendas de uso turístico, e en eso non concordo coa compañera Goretti, poden ser en algúns momentos vías de economía colaborativa e en cambio agora pois nos vemos que están chegando as saídas e as solucións e as políticas públicas que xa puséramos nós sobre a mesa sin apoios dos grupos progresistas desta corporación a partir de 2015. En calquera caso, reiteramos ese apoio, pero con toda esta lectura crítica. Moitas grazas. Moitas grazas, doña Marta. Don Alejandro Sánchez Brunete. Gracias, alcalde. Buenas tardes, concelleiras, concelleiros, conciudadanos, especialmente miembros de Abiturga, a quienes afecta la resolución que hoy se tome. Se somete hoy a la consideración del Pleno la suspensión del procedimiento de autorización de nuevos usos de alojamiento temporal en prácticamente toda la ciudad, en lo que se da en llamar la ciudad continua. Y nos surge ya una primerísima duda, ¿no? En el caso de las viviendas de uso turístico, ¿puede el Ayuntamiento suspender un procedimiento que no está normativamente previsto? Excepción hecha de la ciudad histórica, no tenemos noticias de que para las viviendas de uso turístico haya ninguna disposición municipal de carácter general susceptible de ser suspendida. Pero bueno, pensemos que el Ayuntamiento pueda suspender un procedimiento que normativamente no existe. Pues bien, en ese caso, señora Rosón, señor Bugallo, cabría decir aquello de a buenas horas, mangas verdes. Para este viaje no hacían falta alforjas. 6 meses de gobierno para acordar una suspensión cautelar, inconsistente, por cierto, en algunas de sus consideraciones. 6 meses perdidos de indecisión, 6 meses perdidos de titubeos, 6 meses perdidos de ensimismamiento de la señora Rosón con sus colaboradores más inmediatos. Cuando hablo de sus colaboradores más inmediatos no me refiero a las funcionarias del Departamento de Urbanismo, me refiero al señor Duarte, a la señora Lois o al señor Noriega. 6 meses para doblegar la posición del alcalde. 6 meses, me pregunto, para decidir si procedía o no procedía una ordenanza o una modificación del plan. Y 6 meses para tener el mismo supuesto conocimiento de la realidad que ya teníamos hace 6 meses. Por cierto, que 6 meses... En estos 6 meses ha crecido el número de viviendas de uso turístico, bueno, pues que tanto preocupan, al parecer. Bien, se trata de una medida cautelar, de una medida temporal que en principio no tendría por qué prejuzgar la regulación que el Plan General haga de estos usos en los próximos meses. Ese es otro debate, o ese debería ser otro debate, el debate de fondo. Ahora lo que cabe preguntarse es si existe un riesgo de que, conocido el propósito de regular estas viviendas, se produzca una avalancha de licencias o de declaraciones de uso que consoliden aprovechamientos del suelo que puedan hacer luego incompatible o que puedan devenir incompatibles con la ordenación que ahora está en estudio. Y cabe preguntarse si la evaluación de ese riesgo se ha hecho con ecuanimidad y ponderando otros derechos en juego. Insisto, el debate sobre la regulación no es el que mantendremos hoy, es el que se abre mañana. He de decir que mi grupo acogió sin hostilidad la idea de una suspensión cautelar. Nuestra primera inclinación fue la de considerar una suspensión temporal para estudiar, sin presión, este asunto. Si pudiésemos detener el tiempo, detendríamos el tiempo para analizar el proceso de turistificación de la ciudad, del que las viviendas de uso turístico son una expresión que efectivamente genera cierta alarma, pero no son la única expresión que ha de generar cierta preocupación. Hay más, ¿no?
Parece inevitable que a resultas, bueno, pues de un turismo globalizado, la ciudad experimente en los próximos años una mutación de su identidad, de su fisonomía, una mutación en su propio ecosistema de relaciones, una mutación posiblemente histórica. Es lógico que nos preocupemos, pero también es lógico que nos ocupemos de una manera ecuánime y de una manera inteligente. Ciertamente tenemos que adaptarnos y tenemos que procurar que el turismo sea un factor de desarrollo sostenible, con más externalidades positivas que negativas y con los menores efectos secundarios. Como no podemos detener el tiempo, como alternativa sí podríamos mostrar nuestra disposición a suspender cautelarmente, temporalmente, algún uso urbanístico, a fin de estudiar en el menor tiempo posible su mejor regulación. Ahora bien, esa medida que en abstracto o en principio puede resultar lógica, visto el expediente, analizada la medida en su concreción, deja mucho que desear e imposibilita nuestro apoyo. Para empezar, la medida se fundamenta en un mal diagnóstico. Obvia las verdaderas causas de la escasez de viviendas en régimen de alquiler, obvia la realidad de las viviendas vacías, como se ha comentado aquí, y omite cualquier reflexión sobre la afectación que las viviendas de uso turístico puedan tener sobre la identidad o sobre la convivencia, al tiempo que tampoco pondera otros efectos beneficiosos que pudieran aportar las mismas. Late incluso un prejuicio ideológico contra el pequeño propietario de una vivienda. Y también subyace un cierto egocentrismo competencial, y me explico, y es que en toda la documentación no se apunta a la posibilidad de que la mejor regulación de esta nueva modalidad de viviendas pueda hacerse con más eficacia y con más equidad desde otras instancias o desde otras fuentes normativas. Pues está la ley de propiedad horizontal, está la fiscalidad en manos del Estado, en manos de la propia administración local, está la propia normativa de la Xunta, por cierto, que la Xunta fue pionera y fue además, yo creo que una administración muy comprometida en la regulación de esta manera, enfrentándose a la propia Comisión Nacional de la Competencia. Ni se apunta tampoco en la documentación la posibilidad de conectar las supuestas competencias municipales con las competencias de otros poderes territoriales. Pero lo más grave es lo que tiene que ver con el ámbito material de la propuesta. Esto es, por una parte, está la desproporción de la medida y la discordancia entre lo propuesto y lo acordado, y por otra, el agravio discriminatorio que suponen determinadas excepciones a la moratoria, y me explico. Ustedes, señora Rosón, señor Bugallo, proponen la suspensión del procedimiento de autorización de nuevos usos de alejamiento temporal, y todos pensábamos en las viviendas de uso turístico, pero el acuerdo al final alcanza a toda la iniciativa hotelera profesional. Por ejemplo, sabe el alcalde que un proyecto ultimadísimo, con una inversión millonaria de unos 10 o 12 millones de euros para la construcción de un hotel de 4 estrellas en el centro de Santiago, se viene abajo como consecuencia de la moratoria. Es tan solo un ejemplo, hay más, ¿no? Claro que lo intolerable tiene que ver con las excepciones. Mientras a un operador se le impedirá el desarrollo de un hotel de 4 estrellas, o mientras al conjunto de los pequeños propietarios se les impedirá el uso turístico de sus viviendas, a una entidad financiera propietaria de la parcela del antiguo Colegio Peleteiro se le permitirá la construcción de un hotel o se le permitirá dedicar 5.000 metros cuadrados de viviendas a uso turístico. Es el urbanismo a la carta. Esto no es presentable. En definitiva, señores de los tres grupos de izquierdas, si votan ustedes favorablemente esta moratoria, que excepciona, por ejemplo, la parcela de Peleteiro, bueno, pues ustedes, con permiso de Miguel Delibes, se convertirán en señores de rojo sobre fondo gris, sobre el fondo gris cemento de una entidad bancaria. Créanme, hubiéramos querido votar que sí a una suspensión temporal, pero no podemos suscribir este concreto expediente. No nos vamos a oponer porque creemos que hay que adoptar cautelas para estudiar este asunto y creemos que hay que, dicho en términos metafóricos o médicos, creemos que hay que estabilizar al paciente, que es la ciudad, pero no podemos apoyar esta concreta suspensión. En todo caso, ya les adelanto que colaboraremos para lograr, en el menor tiempo posible, la mejor regulación del asunto, procurando el interés general, la participación de los ciudadanos afectados y la mayor claridad normativa. Nada más, gracias. Muchas gracias, don Alejandro. ¿Quiere intervenir doña Mercedes Rosón? Bueno, empezo contestándolle a Dulcinea, presidenta da Viturga Galicia, sobre as cousas que plantexou na súa exposición. Dende logo,
os estudos que se extraian deste traballo que dure o ano de suspensión cautelar destes pisos vai a ser, dende logo, os necesarios e van a ser completos e van a ser rigurosos, como non pode ser, como é todo o traballo que se leva feito nestes últimos meses dende o Departamento para procurar, porque isto foi fruto de un debate técnico xurídico entre os diferentes responsables dos servizos da área de urbanismo, pois como resultado dunha situación moi alarmante, porque de repente, cando despois do mes de setembro empezan a falar nos medios de comunicación da situación por parte de algunha asociación na que se atopaba o mercado de aluguer de Compostela, pois empezan a aparecer moitísimas solicitudes de licencias para pisos turísticos, non? Como consecuencia desa situación, dunha situación alarmante e, dende logo, eu nunca a vivira, pois empezamos a traballar, como decía, de forma moi comprometida e moi rigurosa. Eu non estou de acordo, xa o dixen na miña primeira intervención, que o problema este nas vivendas baleiras. Efectivamente existe un problema como en todas as cidades, Santiago non é unha excepción, tampouco é a cidade que ten unha proporción máis importante das cidades da nosa contorna, non pode ser a solución, porque o fenómeno das vivendas baleiras responde a, como decía, a moitas circunstancias diferentes e complicadas, todas elas que dende logo poden axudar agora a resolver este tema, pero que, por suposto, ten que ser ten que formar parte de un conxunto de estrategias para o mesmo, non? Falou vostede da falla de planificación de Santiago de Compostela. Eu síntome moi orgullosa da planificación urbanística de Santiago de Compostela, de como foi crecendo nestas últimas décadas, que é froito claramente por unha aposta decidida por un planeamento ordenado, dame a sensación de que esa lectura da nosa realidade urbanística pois é unha lectura interesada, non? Falaba tamén de que agora a oferta hoteleira é de calidade. Pois eu creo que precisamente dentro desa planificación que fixemos hai varias décadas dende o goberno municipal de Santiago, fixo que de aquela e podemos remitirnos claramente aos datos, a aparición dos hotéis de 5 estrelas en Santiago de Compostela non é de agora, non é dos últimos 5 anos, é de hai 2 décadas. As pousadas pequenas, os hotéis con encanto, toda ese tecido hoteleiro e esa oferta hoteleira de Compostela responde a un crecemento ordenado e de calidade dentro dun proxecto de calidade planificada de Santiago, non? Eu estoulle moi agradecida tanto ao BNG como a Compostela Aberta por o apoio a esta iniciativa que, como dixen, é complicada e difícil. Nós, cando empezamos a traballar para tomar esta decisión, falábamos dun ámbito moitísimo máis amplio do que agora. Ao final o reducimos ao que é a cidade compacta, porque entendíamos había que cortar en algunha parte, dende logo pois renunciamos a estendelo a outras ordenancias, a outros ámbitos da cidade. Creo que na miña primeira intervención, Goretti, respondín a moitas dos plantexamentos e dos puntos dos que ti estabas a falar. Con respecto a Compostela Aberta, eu creo que o rumbo o temos moi claro, sabemos a onde queremos chegar, queremos facer de que este uso, que é un uso que demanda moita xente, ten que ser un uso controlado, un uso de calidade. Sabemos que existe unha oferta de moita calidade en Compostela,
isto non se fixo dunha forma inesperada e, por suposto, necesitamos un ano para poder cumprir os obxectivos que van a levar consigo modificar o planeamento, o Plan Xeral de Ordenación Municipal. Eso non se pode facer en 2 meses, Marta, nin en 3, nin en 5. Por lo tanto, é absolutamente imprescindible este ano, que espero que nos chegue. Nos traballaremos de forma intensa, xa o estamos facendo, lo podo asegurar, para que así sexa. E Alejandro, decirlle, o señor representante voceiro do Partido Popular, non entendín pois como empezou a súa intervención, dende logo non coincidimos, por razóns obvias, na forma de entender moitas cousas da vida. Bueno, da vida sí, da vida entendemos, creo que coincidimos en moitas, pero sí de que... Ten que acabar, doña Mercedes. Sí, pero si me... Bueno, eso, que eu non comparto, non podo compartir pois todo o seu relato sobre o que implican as vivendas de aluguer e todo o demais. Nada máis, gracias. Moitas gracias, doña Mercedes. Bueno, os grupos disporán de 5 minutos deste segundo turno para intervir. Ben, eu intentarei non gastar os 5 minutos porque penso que as posicións están claras. Eu creo que non podemos tapar os ollos á realidade, non podemos deixar de ver que hai estudantado que se está indo a Milladoiro, a Sigüeiro, que hai xente que non ten ese piso para alugar, que non está en condicións. Realmente tapar iso, estamos nun momento que pode ser un punto de inflexión. Se non o facemos, agora imos chegar tarde. Eu niso sí que coincido totalmente con Marta, podesenos ir á cidade, irnos á identidade, á cohesión, sermos incapaces de recuperar, porque insisto que Santiago non é unha cidade de moitísimos habitantes, é difícil non poder conseguir un equilibrio que é necesario. Entón, nese lado, hai que facer algo. E entendo que, ademais, a proposta que está en riba da mesa non presulga o final, que eso é o bo, non presulga o final que se vai a ter, e o que debería, eu insisto, e fixen unha primeira intervención, que hai realidades distintas detrás do que se chama en xeral vivendas e pisos turísticos, e debe atender a esa realidade e de ver que características, non, como debe ser esa ordenación en cada un dos lugares, en cada unha das zonas. Agora, sobre o que creo, por un lado, sí que quería dicir aquí, non, independentemente do diagnóstico que se faga sobre a vivenda baleira, independentemente de que aquí haxa grupos que pensemos que ten moita importancia e que non fosemos capaces de mobilizala xa nos anos anteriores, que se fixesen plans e programas que non serviron para mobilizar esa vivenda nin conseguimos chegar a acordos con outras administracións para facelos, independentemente diso, o que está claro é que todo agrava. O que está claro é que sobre o que temos, con esa cantidade de vivenda baleira, todo iso agrava a situación de Santiago. E, por tanto, hai que actuar tamén sobre a vivenda baleira. E logo, claro, o certo é que chegamos tarde tamén, eu creo que isto tamén deben de recoñecelo desde Compostela Aberta, porque os deberes de modificación do Plan Xeral e do Plan Especial non se avanzaron, non foi por culpa do BNG que non se avanzase niso, pero o certo é que non se fixo. Claro, se isto tiña tanta urxencia e se podía facer, pois podía ter vido xa nestes últimos 6 meses, senón nos anos anteriores, e ao final non se fixo naquel momento. Entón, eu creo que o que temos agora en riba da mesa é unha oportunidade de poñérmonos de acordo nuns mínimos. Poñámonos de acordo nuns mínimos, estudémolo con calma, deixemos tempo e escoitemos todas as visións de todas as persoas e colectivos afectados e fagamos un planeamento que nos poida decir dentro de 10 anos que cidade queremos e como a queremos. E estou segura de que niso hai moitísimos puntos en común. Nós, por suposto, que tamén podíamos coincidir en que ao mellor o expediente era mellorável. Ao mellor había algunhas cousas que se podían ter feito antes e seguramente hai contradicións por parte do grupo do goberno sin ningunha dúbida, pero creo que é o momento de que consigamos unha certa unidade arredor de algúns temas para pensalos ben e poder chegar a dentro dun ano e ter claro unha proposta que poidamos poñer en riba da mesa que digamos, esta é a proposta que marca o planeamento de aquí a 10 anos para o Concello de Santiago de Compostela, para esta cidade. E se non o facemos ben, imos ter problemas por parte de xente que non se sinta representada, que se sinta injustamente tratada, pero sobre todo imos ter problemas pola perda
de cohesión social a estas alturas. Entón, nós, xa digo, nós imos apoiar esta proposta, que é unha suspensión temporal para traballar de maneira intensa nesa modificación do plan xeral e onde queden recollidas finalmente distintas realidades. Pero, insisto, eu sei que hai, parece que vontade, veremos a ver o que dá de si, nós faremos un seguimento estrito de se ao mesmo tempo se está facendo unha persecución, un combate contra as vivendas ilegais, creo que debe ser o primeiro deber que ten que ter o goberno, un segundo sobre esa movilización de vivenda baleira e un terceiro sobre esa modificación do plan xeral e do plan especial que, desde logo, tiñan que estar feitos xa hai tempo. Iso é o que a nós nos preocupa e, de momento, pensamos que a suspensión cautelar é unha oportunidade. Creo que temos que ver como iso, sempre xulgar cal vai ser o final diso e preparando para que sexa o mellor posible. Moitas grazas, doña Goretti, por doña Marta Lois. Sí, ben, vou procurar ser breve, ocupar un par de minutos, se podo. Por unha banda, agradecer as respostas da señora Rosón e, por outra, pois engadir parte das razóns ou dos argumentos deste problema que me quedaron pendentes na primeira intervención, e é que aquí eu creo que hai un actor político clave, responsable, que prácticamente non mentamos, e acompañou a súa deixación de funcións durante estes últimos 4 anos. Refírome á Xunta de Galicia, a Alejandro Voceiro do Partido Popular. A Xunta de Galicia, como ben saben, ten a competencia en materia turística para poder perseguir a todas aquelas vivendas ilegais que en este momento pois sabemos que cada vez son máis en Santiago de Compostela. Eso independente de que as competencias respecto aos usos esan competencias municipais e as competencias turísticas é da Xunta de Galicia. Como ben sabe o señor Brunete, nos anos anteriores, tanto Jorge Duarte como a min reunímonos en numerosas ocasións coa Xunta de Galicia e con Nava Castro para solventar e exixirlles que perseguisen con inspeccións a todas esas vivendas de uso turístico que non tiñan ningún tipo de regulación. E, ademais, exixímolles que aquelas que estaban sendo reguladas e que estaban incumplindo a moratoria de 2015 tampouco se lle dese esa regulación. O caso que se nos fixo foi, máis ben, ningún. Polo tanto, memoria, está moi ben o das vivendas de uso baleiro, sumámonos tamén a que hai que movilizalas, pero a Xunta de Galicia fixo deixación de funcións. Agardo que isto poda mudar. Por outra parte, e respecto ao Concello de Santiago, decirlle a Mercedes Rosón que efectivamente será necesario e imprescindible reforzar todo o que é unha equipa en materia de inspección, porque este tema é un tema moi sustantivo, con un número moi importante de vivendas. E por eso aquí falamos tamén de recursos en materia de policía local. Terá que preguntarlle ao señor Muiños se será posible tamén que se podan destinar efectivos a eses recursos. E un último apunte, unha pequena cuestión urbanística, si pode ser de maneira un pouco pedagóxica ou divulgativa para que nos entendan tamén os veciños e veciñas de Compostela. Si nas cidades ou nos municipios sempre dende o urbanismo se planificou, non porque unha persoa se ten unha parcela, eso non significa, nin significou nunca que poidera facer o que quixese nunha parcela, non? A xente ten que facer o que di un plan. E creo que nos usos tamén temos que entender isto, non? Se entendemos que a residencia debe ser prioritario, se entendemos que hai que preservar o dereito á vivenda para as familias, para os estudantes, para as persoas novas, para todo o mundo na cidade, pois tamén teremos que regular os usos. Igual que nunha parcela, non podemos facer un edificio de baixo máis 5 plantas nas aforas para a vivenda unifamiliar. Nos usos, dende Compostela Aberta, tamén entendemos que a residencia é prioritario, a vivenda é prioritario, polo tanto, é urxente e necesario que se regulen as vivendas de uso turístico en Compostela. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas. Don Alejandro, cando vostede... Gracias, alcalde. Bien, yo creo que todos podemos estar de acuerdo en que es necesario regular las viviendas de uso turístico y todos estaremos todavía más de acuerdo en que con carácter previo o con carácter complementario es necesario, hincarle el diente a las viviendas ilegales, ¿no? Y aquí pues entran los mecanismos de inspección. Y creo que es necesario, al menos desde nuestra perspectiva, cortar las alas de esa falacia argumentativa que utilizan ustedes y que consiste en trasladarles a la opinión pública o a la opinión publicada la idea de que las responsabilidades de
la Xunta de Galicia. Efectivamente, la Xunta de Galicia tiene una responsabilidad. La Xunta de Galicia tiene unas facultades inspectoras y, por lo tanto, tiene una responsabilidad. Eso es indudable. Ahora bien, en nuestro sistema normativo existen lo que se llaman las competencias concurrentes. La Xunta de Galicia tiene unas facultades de inspección para acreditar que las viviendas cumplen con la normativa turística, esto es, si están dadas de alta o si tienen aire acondicionado o calefacción. Pero existe la legalidad urbanística. Ustedes sostienen que son competentes para regular las viviendas de uso turístico desde el punto de vista urbanístico y sostienen que son competentes para activar mecanismos de disciplina y de mecanismos de inspección. Por lo tanto, ustedes también son responsables al 100%, porque mire, si son competentes para inspeccionar, tienen la responsabilidad de inspeccionar y tienen la obligación de responsabilizarse de los resultados de la inspección o de la no inspección. En el ordenamiento español, permítame, la competencia es irrenunciable y se ejercerá precisamente por los órganos que la tienen atribuida como propia. ¿Ustedes entienden que son competentes para inspeccionar desde el punto de vista urbanístico las viviendas de uso turístico? Estupendo. Pero entonces son responsables de la existencia de las viviendas ilegales. La Xunta lo será al 100% y ustedes como mínimo al 100% o incluso más. Como mínimo será una responsabilidad solidaria, pero incluso su responsabilidad será mayor por una razón, porque puede haber viviendas que cumplan con los estándares urbanísticos y la Xunta no tenga nada que decirles, pero no cumplan con la autorización que ustedes exigen y, por lo tanto, la responsabilidad es de ustedes. Lo que no se puede pretender es ejercer unas facultades de inspección, digamos, bueno, los lunes, los miércoles y los viernes. Si la inspección me sale mal, la culpa es de la Xunta. No, ustedes tienen una competencia para inspeccionar según su criterio, yo tengo más dudas, ustedes tienen esa competencia y si se tiene esa competencia, se tiene la responsabilidad. Lo que no se puede hacer es sostener una cosa y la contraria. Bien, pero lo más importante de todo esto es importantísimo, el control de las viviendas ilegales, y es importantísimo dejar claro que ustedes tienen en todo esto una responsabilidad. La tienen, y la tenía ya el gobierno de Compostela Berta, al menos desde que adoptó aquella instrucción fantasmal del año 18. Pero el otro aspecto sustancial es el de Peleteiro. Es que a mí me gustaría que se explicase la excepción de Peleteiro. En la documentación se dice algo sorprendente, se dice, vamos a excepcionar Peleteiro porque el número de residencias previsto en Peleteiro es residual. ¿Residual 5.000 metros cuadrados? ¿Residual? ¿Cómo va a ser residual? 45 viviendas son residuales. Por otra parte, se dice en la memoria, no podemos autorizar más viviendas de uso turístico porque las viviendas de uso turístico presionan al comercio. Esto es, si hay viviendas de uso turístico, en vez de haber una librería, habrá una lavandería. O en vez de haber pues una frutería, habrá una consigna de bicicletas. Oye, pues es evidente que si en Peleteiro meten ustedes 45 viviendas de uso turístico, la librería Cronopios a lo mejor se convierte pues en lavandería y la frutería de Alejandra igual se convierte en consigna de bicicletas. A mí me gustaría que se explicase la excepción de Peleteiro, que no es la única. Pero es que aquí vuelvo a insistir, se le pide un sacrificio al conjunto de los ciudadanos de Santiago, se le pide un sacrificio a profesionales de la hostelería. Pero unos señores de la Sareb, de una entidad financiera o de un fondo de inversión, no. Para ellos, una excepción. En fin. Gracias, don Alejandro. ¿Desea intervir? Boas tardes, señor alcalde, boas tardes, concelleiros, e boas tardes tamén ao público asistente. Moi brevemente, tampouco vou consumir o tempo asignado, pero como portavoz e tamén como responsable de turismo do grupo de goberno, creo que me corresponde decir algunha cousa e asumir tamén a parte que me toca de responsabilidade por esta medida que se trae ao pleno. Bueno, o que se pretende, como moi ben dixo a concelleira Mercedes Rosón, é o análise e regulación no menor tempo posible dunha realidade que parece evidente que a todos nos preocupa. Un análise e unha regulación que estarán guiados por criterios de proporción e ponderación de intereses, ou seja, de equilibrio entre os diversos intereses que todos coincidimos en que están evidentemente en xogo neste caso. Para entrar solo en algunhas das cuestións que se plantexaron. Claro, fálase de si ten ou non ten relación co problema das vivendas baleiras, que obviamente é unha realidade, aínda que de moi difícil cuantificación.
pero é unha realidade respecto da que as competencias municipais son prácticamente nulas na actual situación, porque os intentos que se fixeron de poñer en circulación esas vivendas foron absolutamente improductivos e, mentras non haxa unha normativa por parte da comunidade autónoma ou do Estado, pero tamén pode ser da comunidade autónoma, que determine esa categoría, dende o ámbito municipal non se poden adoptar medidas, por exemplo, no ámbito tributario, para incentivar que esas vivendas baleiras saian ao mercado. Por tanto, podemos falar de que ese é un problema colateral ou un problema que induce outro problema, pero non temos capacidade de incidir sobre ese problema se non hai outra administración que adopte primeiro decisións ao respecto. Claro, isto ten que ver tamén co que se falaba por parte do portavoz do Partido Popular respecto ao marco competencial, a posibilidade de incidir a través da Lei de Propiedade Horizontal, da Fiscalidade do Estado, da Xunta. Claro, pero aquí non estamos nin para modificar a Lei de Propiedade Horizontal, nin a Fiscalidade do Estado, nin temos capacidade de incidir na modificación da normativa da Xunta de Galicia. Por tanto, obviamente, temos que tomar medidas ou podemos tomar medidas sobre a realidade sobre a que temos capacidade de facelo. E nós temos capacidade de facelo sobre o ámbito de actividade urbanística dos distintos espazos urbanos, non? Por tanto, eu creo que o demais, o que se fala de outras alternativas, que todas poden incidir, evidentemente, sobre esta realidade, pois eu creo que son brindis ao sol, son cuestións que directamente non van a ter dende o ámbito de competencia municipal ou non van a aportar dende o ámbito de competencia municipal ningunha solución ao tema. E parece que, ademais, hai coincidencia en que é unha cuestión urxente, en que esta solución incluso se dixo chega tarde. Bueno, dende o grupo municipal, incluso, dende o grupo de goberno municipal, incluso na campaña, e a mí preguntaronme este tema moitas veces como responsable de turismo, non se predixemos que antes de fin de ano íbamos tomar unha decisión ao respecto. Estamos antes de fin de ano, estamos propoñendo tomar unha decisión ao respecto. Evidentemente, claro, non podemos modificar o plan xeral antes de fin de ano, pero o que podemos é adoptar esta medida que parece razonable cando se quere abordar esa modificación. Claro, hombre, a concelleira Marta Lois decía por que non se aprobou antes, e tamén, en certo modo, coincidindo neste punto, afortunadamente solo neste punto, co voceiro do Partido Popular, en que, en fin, non facía falta tanto tempo para tomar esta medida. Bueno, claro, a concelleira Marta Lois preguntaba por que non se aprobou antes. Eu creo que igual debía preguntar por que non o aprobamos antes. Claro, porque o tempo verbal que debía conxugar ela creo que sería ese. Se era tan fácil adoptar esa medida en 15 días, se non facía falta máis tempo de reflexión, pois non sei se era un problema evidente no ano 18, incluso no ano 17, pero se pode traer a pleno, poñer en evidencia que non hai os apoios para adoptalo, claro, evidentemente, non? Bueno, é verdade que se excepcionan varios ámbitos, pero estamos falando de excepcións que afectan a moratoria, a un período de un ano. Por tanto, nalgúns casos, pois probablemente non vai a ter ningún efecto real, porque dentro de un ano, e a moratoria ten un período de un ano improrrogable, pois evidentemente non vai haber efectos sobre algúns deses espacios concretos. En fin, eu querería terminar dicindo que non se trata, dende logo, de demonizar as vivendas de uso turístico, que son unha alternativa de aloxamento turístico que está aí e que veu para quedarse, que é unha alternativa que moita xente prefire a outras alternativas máis tradicionais. Pero, obviamente, precisan de unha
precisan de unha regulación tamén no espacio urbano. E iso é o que se pretende a través desta moratoria, que irá seguida dunha normativa. A moratoria non prexuzga o contido da posterior modificación do plan, pero obviamente non tería sentido meterse nunha modificación do plan sen facer esta previa moratoria e facer unha especie de efecto chamada, non, que provocase, pois, quizás máis problemas dos que pretende resolver. Moitas gracias, señor Guinarte. Eu brevemente vou decir algunha cuestión tamén, como é obvio. A primeira, darles as grazas a todos polo tono das súas intervencións e a doña Marta Lois especialmente, porque sempre se acorda de min das súas intervencións. Por lo tanto, moitas grazas, doña Marta. E a partir de aí facer algunhas consideracións que me parecen importantes. A primeira, que todos nós somos conscientes de que está en xogo o modelo de ciudad que conocimos e no que nos criamos e que queremos preservar. E que para ese modelo de cidade é imprescindible que convivan múltiples actividades, pero sobre todo que teñan carácter esencialmente residencial. A segunda cuestión é que o tema dos pisos turísticos en Santiago é unha explosión. Non son os que están legalizados ou reconocidos pola Xunta, que aproximadamente suman unhas 2.500 plazas, 2.700, según o estudo do Eixo Atlántico, sino que cos ilegales poden igualar ou incluso superar o número de plazas hoteleiras. Hoxe temos 5.600 plazas hoteleiras en Santiago, que non é pouco. Pero podemos estar, 5.600 hoteleiras, fago só de hotéis, pero podemos estar rondando esa cifra ou incluso superando lixeiramente, contando os aloxamentos turísticos, os legais e os ilegais. Terceiro, desde o punto de vista das competencias, a competencia turística, eu aí o felicito a Alejandro polo seu labor de defensa, de abogado defensor da Xunta, fantástico, pero a competencia turística exclusiva da Xunta e en urbanismo é onde ten competencia o Concello. E é verdad, todos podemos ter responsabilidades, pero cando vostede queira nos informa do número de investigacións abertas e do número de expedientes resoltos pola competencia que ten, pola administración que ten a competencia en materia turística en Santiago. Calculo que será de cero, máis ou menos, en materia de pisos turísticos. Cifra que iguala a do Concello, efectivamente. Por lo tanto, o iguala o parecido. Evidentemente, e a última cuestión, por que traemos unha moratoria e non unha ordenanza? Nós o que queríamos traer unha ordenanza ou un regulamento. Que problema temos? É unha cuestión de inseguridade xurídica. Vostedes o saben, é dicir, todas as ordenanzas e regulamentos que se aprobaron en todos os demais sitios, todos foron recurridos aos tribunales de xusticia con sentencias moi complicadas. Por lo tanto, vimos que o que nos daba máis seguridade xurídica era facer aquelo que entraba no noso ámbito competencial directo, que é o urbanismo. E, por lo tanto, acudimos a esta figura porque foi a que nos garantía máis seguridade xurídica. E, por último, por que tiña que ser inmediato? Porque temos en este momento aproximadamente unhas 80 solicitudes en tramitación. Unhas 80. E seguramente teremos máis na semana que ven, a pesar da época na que estamos. Por lo tanto, hai unha auténtica explosión a que necesitamos poñer de coto, porque obviamente temos que resolver as solicitudes de acordo coa moratoria a partir do momento en que isto se publique no boletín oficial. Pero mentras non se publique, temos que resolvelas de acordo coa normativa que está en vigor en este momento. Por lo tanto, corríamos o risco de abrir un proceso moi dilatado de que cando quixéramos regular xa era igual o que reguláramos porque xa estaba desfeito todo. Por lo tanto, actuamos así. Co tema de Peleteiro falaremos algo máis dentro de uns minutos. Por a miña parte, máis nada, moitas gracias a todos de novo pola súa atitude. Señor secretario, ordene a votación. Punto 2. Suspensión cautelar do procedimento de autorización de novos usos de aloxamento temporal. Votos a favor? Grupos PSOE, Compostela Berta e BNG. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Popular. Quedaría aprobada. Moitas grazas a todos novamente. Pasamos ao punto número 4, que entendo que se aproba por unanimidade, que non desea intervir, que é o referido
o estudio de detalle da parcela 14A2, o punto 3, 14A2 do polígono da Xionlla. Entendo que é así. Perfecto, quedaría aprobado por unanimidade. O punto 4 é a proposición do Grupo Municipal do BNG para contribuir a reconocer e normalizar as familias monoparentais. Entendo que ao final non hai declaración institucional e, polo tanto, hai intervencións. Doña Goretti, é vostede quen intervén? Sí. Doña Goretti, ten a palabra. Ben, pois boa tarde de novo. Esta proposición que pensábamos poder converter nunha moción conxunta dos 4 grupos e finalmente non foi posible, do que trata é de axudar a dúas cousas, a normalizar desde o punto de vista do que é o recoñecemento institucional, recoñecemento de dignidade, recoñecemento de dereitos, e por outro lado a axudar tamén con incentivos económicos, con incentivos que poidan supoñer unha mellora para favorecer a igualdade e a protección das e dos menores en situación de fogares, en situación de monoparentalidade e en familias monoparentais. Entendendo, por tanto, que isto cobre tanto aqueles fogares que tiveron ao final unha monoparentalidade sobrevida como aquelas familias que son monoparentais por libre elección, non por libre decisión. Referíndome primeiro á cuestión de por que ese recoñecemento. Todas as persoas que formades parte da corporación sabedes que estamos en tempos dunha forte involución, duns momentos en que parece que se pon en cuestión todo e que se volve a considerar como un tipo de familia como único posible e único realizável, e que houve mesmo declaracións nos últimos días absolutamente inasumíveis e intoleráveis a respecto dos distintos modelos de familia. E é por eso que unha das cuestións que queremos traer aquí con este debate é tamén ese recoñecemento dos diferentes tipos de familia, que se faga o posible para dentro dos programas educativos, dos programas sociais ou de celebracións como pode ser o 15 de maio como Día da Familia, para converter iso en Día das Familias, Día das Diversidades, e para poñer en valor eses diferentes modelos que existen hoxe en día na sociedade. Por outro lado, como somos coñecedores todo o mundo de que temos unha porcentaxe moi importante de fogares monoparentais, máis de 100.000, máis do 10% da poboación, e que unha boa parte deses fogares están constituídos fundamentalmente por mulleres, son elas as que teñen o maior número, fan ademais que sexan colectivos especialmente débiles, especialmente fráxiles, con problemas de vulnerabilidade económica. E é por iso que nós o que facemos aquí é relatar unha serie de axudas que poñemos en riba da mesa que o Concello debería de ir estudando e ir poñendo progresivamente, na medida do que poida, en funcionamento axudas de comedores, de material escolar, de actividades escolares e de conciliación, de descontos no bonobús, nos ximnasios, nas piscinas municipais, en todo o que ten que ver con desconto para actividades no ámbito da cultura, en entradas a museos e teatro, en taxas para a Escola Municipal de Música, ou noutras medidas sociolaborais, como pode ser esa preferencia a hora de escoller as quendas de traballo no Concello e nas empresas concesionarias, ou a posibilidade de excedencia por cuidado de fillo e filla non perder o posto de traballo, nas convocatorias públicas de emprego para taxas reducidas tamén para familias monoparentais, preferencia na inscripción cando xa hai, neste caso, porque hai en algúns ámbitos en que xa hai algunha medida arbitrada por parte do Concello, polo menos que teñan preferencia de inscripción no que son os campamentos de verán e as actividades de conciliación, xa que só hai unha persoa que poida cubrir todo o período de vacacións. Hai moitas medidas e hai moitos concellos nestes momentos que xa se están comenzando a implementar. Este vai ser un modelo que, desde logo, temos que conseguir que sexa un modelo que acabe cundindo e que acabe tendo moitas bonificacións para que non nos encontremos co que nos encontramos, que de aí o inicio, cando quixemos levar este tema ás ordenanzas fiscais e a decir que tamén as familias monoparentais poidan ter unha reducción do IBI, e encontramos con que a Lei de Facendas Locais non o inclúe entre as posibilidades. Entón, tamén queremos que a Administración local pode instar as institucións pertinentes a que se fagan as modificacións oportunas para que se poidan ter neses recibos tamén posibilidade de ter unha reducción e, desde logo, que se eliminen algunhas das maneiras de nomear que aparecen na normativa existente até este momento, que nos parece pouco acaída. Daquela, o que nos propoñemos, que é moi fácil, na proposta de resolución, é que se apliquen de xeito progresivo estas medidas ou medidas similares
similares a estas para contribuir a recoñecer e normalizar a situación dos fogarais en situación de monoparentalidade e de familias monoparentais. Aceptamos o que é unha emenda proposta polo Partido Socialista cunha pequena transacción. A proposta do Partido Socialista era que no ámbito das súas competencias, parecenos que é lóxico que apareza no ámbito das súas competencias, e poñía medidas como as formuladas na exposición de motivos ou similares. Tamén aceptamos, e o único que a transacción inclúe que en vez de poñer estudar a posibilidade de aplicar, que se poña aplicar. Aplicará de xeito progresivo no ámbito das súas competencias esas medidas ou outras similares. E nese sentido, penso que incluímos tamén a proposta do Grupo Socialista na proposición. Moitas grazas. Abrimos os turnos de intervencións por Compostela Aberta, doña Marta Lois. Vale, bueno, pues boa tarde de novo, compañeros e compañeiras. En relación a esta proposición do BNG, tamén adianto o sentido do voto. Compostela Aberta vai a votar a favor desta proposición porque coincidimos globalmente no fondo da exposición de motivos, aínda que farei algunhas salvedades, e en maior medida tamén na propia proposta de resolución, na idea de aplicar de maneira progresiva medidas específicas e concretas que poñan o foco nas situacións de discriminación que a día de hoxe se atopan moitas familias de natureza monoparental. Porque as familias monoparentais, a verdade é que o que fan é romper un pouco o modelo tradicional de familia, e tamén en estes momentos veñen a ir a liña de flotación dese estado de benestar vixente que se configurou e continúa configurado mediante uns valores maioritariamente patriarcais e pensando nun modelo familiar que cada vez se atopa máis desfasado. Ademais, as familias monoparentais cuestionan un sistema económico que non ten en conta esa tarefa dos cuidados dos que falamos tantas veces, cuidados necesarios para o desenvolvemento da vida das persoas. Este modelo familiar é o máximo expoñente da organización familiar dos roles sexistas da familia nuclear, dese modelo familista de home sustentador e a muller ama de casa e cuidadora dos membros da familia. E por eso as familias monoparentais vemos constantemente casos nos que se atopan expostos á situación de vulnerabilidade. Dito isto, sí que me gustaría, ao principio a exposición de motivos se fai unha distinción moi pequena entre a situación de monoparentalidade e familias monoparentais. A verdade é que sí que hai que facer unha distinción entre o acceso, entre o acceso á monoparentalidade como unha elección directa ou como unha situación sobrevida, porque aí tamén se cruzan outros factores, outras variables que fan que haxa nomeadamente e maioritariamente as mulleres en unha situación de vulnerabilidade cando é sobrevida e teñen uns perfis atendendo a clase social, a orixe, a etnia e ao fenómeno migratorio con unha carga maior de discriminación que en outros casos a perspectiva, de unha elección de monoparentalidade que ás veces globalmente o perfil está asociado a persoas, nomeadamente maioritariamente mulleres con máis recursos, con un nivel educativo, un nivel de estudos e de ingresos máis altos. Creo que iso é relevante tamén poñelo sobre a mesa porque igual tal vez en algunhas medidas, aínda que se sinala na proposición o do limiar de ingresos, creo que hai que facer fincapé, sobre todo en algúns casos. Hai un automatismo discriminatorio para o conxunto das familias monoparentais para acceso a veces a recursos que as discriminan directamente e outras que creo que o factor económico, de clase e de orixe e migrante son relevantes. Digo, de cara a afinar, a deseñar unhas políticas públicas onde se teña isto en conta, porque facer tabula rasa, con unha descripción global do fenómeno, pode facer que novamente haxa mulleres que se queden en desvantaxa. E globalmente era isto, para non estenderme máis, o noso voto vai a ser a favor e nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, doña Marta, polo Grupo Popular. Sí,
Don Alejandro. Nada, el Grupo Popular va a apoyar esta proposición del BNA en lo que concierne literalmente a la propuesta de resolución, ¿no? Simplemente dejamos constancia de que, bueno, no es exactamente lo mismo la monoparentalidad sobrevenida que la monoparentalidad elegida libremente, y lo que sí pedimos es que, puestos a adoptar medidas, no se pierda nunca de referencia a un principio de equidad fiscal. Nada más, muchas gracias. Moitas gracias, don Alejandro. Polo Grupo Socialista, doña Mila Castro. Grazas, señor alcalde. Moi boa tarde, compañeiras e compañeiros. E xa creo que non se atopan na sala nin Mercedes, nin Dulcinea, nin Lucía, pero dende aquí o meu saúdo igual para elas pola intervención que fixeron hoxe. Ben, agradezo tamén a voceira do BNG a transacción da emenda que fixemos e, polo tanto, non temos nada que decir ao respecto, pero xa que toca intervir, pois gustaríame decir algunha cousa. Gustaríame decir que as políticas sociais non deben obviar a diversidade de familias existentes na actualidade. Os sistemas de protección social vense na obriga, como non pode ser de outro xeito, de adaptarse a esta realidade, e, polo tanto, existen moitos tipos de familias, as monoparentais é un dos que precisa maior apoio institucional, xa que é innegable que teñen unha serie de necesidades máis acuciantes en relación a outras estructuras familiares. Na actualidade, as familias monoparentais son un modelo xa común, onde moitas mulleres son as protagonistas. De feito, hai informes sobre este tema que deixan claro que as familias monoparentais pois sufriron aproximadamente un aumento casi dun 80% nos últimos anos, e onde 9 de cada 10 son mulleres. Por ese motivo, ás veces tamén se usa o termo monomarental. O apoio ás familias é un dos eixos básicos das políticas sociais. Se lembramos o papel que as familias xogaron nos longos anos de crise que sufrimos, podemos afirmar que elas estiveron sometidas a un verdadeiro test de estrés, que pasaron con nota, pero non podemos deixalas soas neste camiño, e máis tendo en conta que non todas se atopan na mesma situación, nin teñen a mesma capacidade e os mesmos recursos para satisfacer as súas necesidades e outras dificultades engadidas. A monoparentalidade non é en si mesma un factor de risco para a pobreza ou a dificultade social, xa que ser nai ou ser pai sós non presupón en sí unha situación económica de dificultade, pero é certo que moitas familias monoparentais están por baixo da liña da pobreza ou nunha situación precaria, como tamén sucede coas familias numerosas, e que as tasas de pobreza infantil tamén son proporcionalmente maiores nos fogares monoparentais. As características e as necesidades específicas de apoio que presentan as familias monoparentais xustifican prestar especial atención a estas realidades familiares dende todas as administracións públicas. E así o fai este Concello, por exemplo, ao ter en conta esta realidade na baremación das bolsas municipais de comedor, actividades extraescolares ou material escolar. A adopción desta medida debe de estar presente na organización de todo tipo de actividades, na implementación de recursos e en favorecer o acceso aos servicios públicos de todas as persoas en condición de igualdade. Por todo exposto, o Grupo de Goberno manifesta o seu compromiso dentro das súas competencias a posibilidade de aplicar de xeito progresivo estas medidas e, polo tanto, o noso voto vai ser afirmativo. Grazas. Moitas grazas. Doña Goretti. Sí, vou agradecer o apoio de todos os grupos. Estou de acordo coas salvidades que se na proposición non quedaban claras a respecto da diferencia entre a monoparentalidade sobrevida e a por elección, e o certo é que podía dar lugar a dúas proposicións diferentes. Eu creo que esas cuestións relacionadas coa clase, pero nós queríamos meter por un lado o tema do recoñecemento e por outro lado a cuestión económica. Ao final acabanse cruzando e falando de distincións que son diferentes. Agradezo tamén, esa posibilidade de transaccionar e de que sexa un acordo unánime. Só espero que se poida ir levando a cabo pouco a pouco, por eso nós non entramos a mirar exactamente cales eran as peticións de cada unha das cuestións. Simplemente iso. Sobre o tema monomarental deixo para unha conversa posterior, porque ten que ver co mundo da filoloxía e non é exactamente así, porque parental ven de pare ou pares, ven de parir, parental.
Pero, bueno, xa o falaremos eso fora do pleno, noutro lugar. Ben, moitas gracias. Desea intervir novamente ou se somete a votación? Entendo que se somete a votación por unanimidade. Pasamos a proposición seguinte, que é a do BNGAS para desenvolver con apoio no tecido local galego que se convirte en declaración institucional. Por lo tanto, entendémosla aprobada tamén por unanimidade. E pasamos ao punto número 6, que é a proposición do Grupo Municipal Popular sobre a parcela de Peleteiro. Don Alejandro Sánchez Brunete intervén. Micrófono. Gracias. Gracias de nuevo. Bueno, traemos hoy a pleno una proposición ya conocida a través de los medios de comunicación. Se trata de una propuesta alternativa para una parcela del ensanche, para una parcela que podría calificarse de estratégica, ¿no? Respecto a esa parcela hay tres opciones. La primera es que la parcela siga en las manos muertas de una entidad financiera, como expresión, además, del abandono de una zona de la ciudad que poco a poco se va apagando. Lo de que se va apagando es metafórico y es real, porque bueno, la iluminación a veces deja un poco que desear. Y como expresión también de lo que es un fallo del mercado, ¿no? La segunda opción es que facilitemos un desarrollo privado, que en este caso pues, probablemente implicaría, ¿no?, como ya se planteó hace unos meses, una recalificación y una plusvalía, que son siempre, pues, lógicamente cuestionables y yo creo que no son gratas para quien tiene que tomar la decisión. Y la tercera opción pues, es que el ayuntamiento adquiera la parcela a fin de destinarla pues, principalmente a equipamientos públicos. Y entendemos que esta última opción es, pues es la mejor manera de generar pues, eso que en la propia documentación urbanística se califica como una locomotora para el ensanche, especialmente para el pequeño comercio y también para las propias empresas y despachos de servicios. Entendemos que esta última opción es la mejor manera de que el aprovechamiento de la parcela pues, sea de interés general. Entendemos que esta opción es la mejor manera de compensar al ensanche pues, con estándares, con equipamientos o con soluciones arquitectónicas que históricamente se le negaron, y entendemos que esta opción pues, es la mejor manera de conjurar el riesgo de que una operación privada pueda ser percibida como un pelotazo, con independencia de que lo sea o no lo sea, ¿no? Y entendemos que estamos pues ante la última oportunidad que tiene el ensanche de mantenerse como una zona dinámica y con vida. Lo cierto es que, pues nos informamos, hasta pedimos una tasación que tengo por aquí, y descubrimos que la parcela, pues en contra de lo que se podía pensar o de lo que se manejaba un poco en el imaginario colectivo, pues no valía ni 55 millones, ni 45 millones, ni 35 millones, ni 25 millones, ni 20 millones menos, ¿no? Constatamos que el ayuntamiento tiene, digamos, en términos así coloquiales, unos sobrantes, sea remanentes, o sea, superávit estructurales, y que caminamos pues hacia un absurdo acúmulo de dinero en muy pocos años, porque al ritmo que vamos de amortización de deuda, pues al final, pues el alcalde que esté, pues será como el padre de Eugenia Grandet, que acumulaba, ¿no?, en arcones dinero y dinero sin darle salida y sin ser capaz de transformarlo en obra y servicio público. Recordamos también que el ensanche nunca se ha beneficiado de una inversión pública ni de los estándares urbanísticos que se han llegado a otras zonas o que pueden llegar, es decir, pues con una importante inversión de dinero, pues por ejemplo la zona rural. Sobre esto pues hay un cierto consenso. Y entendimos que merecía la pena pues valorar una inversión estratégica pensada pues para los próximos 100 años. Y por eso hemos propuesto no tanto la adquisición de la parcela, sino el estudio de esa posibilidad, a la vista principalmente pues del precio de la misma, que no era lo que todos temíamos que fuese, y a la vista pues de los posibles costes de construcción y de la capacidad financiera del propio ayuntamiento. Para realizar ese estudio, pues lo que hemos propuesto es una comisión que, por cierto, tampoco cerraría totalmente las puertas a un desarrollo privado o a un desarrollo mixto. Lo que hace esa comisión, o lo que hace la encomienda para la constitución de esa comisión, es priorizar la opción del desarrollo público, del desarrollo municipal, ¿no? Una comisión que tendría como objetivo pues estudiar el horizonte financiero, estudiar también las alternativas de ordenación urbanística, y una comisión que también garantizaría la transparencia y la participación de los grupos en una cuestión que es una cuestión de ciudad y que es una cuestión, además, pues de alcance temporal que trasciende un mandato. Sobre todo garantizaría la transparencia, porque a mí, sinceramente, no me gustaría, lo digo de verdad, ser concejal de urbanismo o ser alcalde y, pues estar negociando, a lo mejor negociando no es el verbo más adecuado, pues estar tratando pues una recalificación urbanística con un operador y una recalificación urbanística de no sé cuántos millones de euros. Pues, sinceramente, yo me sentiría más a gusto, lógicamente, si la responsabilidad de alguna manera se pudiese compartir. Y esto es, en definitiva, lo que proponemos al Pleno, ¿no? La constitución pues, de una comisión de estudio
para valorar las posibilidades de un desarrollo municipal de la parcela de Peleteiro. Nada más. Moitas gracias, don Alejandro. Vou decir unha cuestión breve. Eu creo que don Javier, eu creo que vostede é mellor que se vaya a Bonaval. Xa le explicaremos despois o tema. Temos un problema con un muro que se derrumbou, que afectou varios vehículos, que ao parecer hai máis risco de que ese muro continue o seu derrumbe. Está ali o concelleiro de Tráfico e Seguridade Ciudadana, pero nos está avisando de que iso pode ser máis grave do que pensábamos, e creo que é preferible justificar a ausencia dos dous concelleiros. Lo que yo no quisiera que eso suponga una situación de ventaja a la hora de tomar un acuerdo. En todo caso, lles pediríamos, si eso fora o caso, que se tuvera en conta esa situación, pero creo que pido disculpas anticipadas porque hai cuestións que les teñan que contestar, pero deben atender prioritariamente o que hai que atender. Don Javier e doña Mercedes, fale con ela despois, se non pode contestar aquí no pleno. Pido disculpas anticipadas, pero o prioritario é prioritario. Abrimos o turno de intervencións. Polo bloque vai intervir doña Goretti. Ben, boa tarde. Esperamos que se solucionen os problemas dese muro e creo que iso sí que é o prioritario, é unha boa decisión. O certo é que nós, como levamos máis de 15 anos falando desta peza, tendo en riba esta peza estratégica, podemos tratar isto agora ou podemos facelo noutro momento. De calquera maneira, non vai ser, esta non é a primeira vez que falamos da parcela de Peleteiro, nin vai ser a última, sen ningunha dúbida. Eu quixera comezar afirmando algo que decía no pleno do 10 de abril deste mesmo ano, onde tamén falamos da parcela de Peleteiro, onde decía que seguramente as persoas que estamos aquí igual non nos poñamos de acordo sobre se o proxecto presentado no seu momento para o antigo Peleteiro era o acaído naquel momento ou non, pero seguro que sí nos poñemos de acordo en que non é o máis acaído hoxe en día. O que está aprobado no planeamento non é o que preciso o ensanche. Realmente temos que facer algo con esa parcela, e o que non podemos é deixala, aí coincido completamente co que acaba de comentar o portavoz do Partido Popular, non podemos deixala seguir esmorecendo. Por iso nós tamén, porque pensábamos que non podíamos agardar máis, o BNG apoiou no seu día o proxecto que trouxo este pleno o goberno anterior. É certo que o trouxo in extremis, mas o certo é que aquel proxecto que podía ser mellorável supoñía un primeiro paso que reducía edificabilidade, posibilitaba equipamentos, un centro de día, un aparcadoiro, espazos públicos, unha praza, incluindo unha pequena parte de vivenda protexida. Eu creo que a veciñanza que acudiu a ese pleno, e están aí as actas para todo o mundo, en representación do asociacionismo da zona, daba conta de que era un proxecto relevante polo que se apostaba para o futuro dunha zona que, precisamente, o certo que todos coincidimos en que hai que revitalizar con carácter inmediato. Esa é unha peza estratégica que non podemos seguir así tempo e tempo. Fose polo que fose, xa non é tempo para nos laiarnos, cada quen tiraremos a nosa conclusión do que aconteceu nese pleno. O certo é que ese proxecto non saiu adiante, e agora, uns meses máis tarde, o Partido Popular, con as eleccións polo medio, trae unha proposta, é certo, que nunca antes realizou. Iso é que si nos chama un pouco a atención, porque nin cando gobernou, que tivo a posibilidade de facelo realidade, pero tamén no mes de abril puido traela, porque o portavoz actual do PP estaba naquel pleno, formaba parte da corporación, e a situación económico-financiera do Concello era similar, o que se gardaba nos caixóns era parecido ao que pasa agora. Entón, claro, eu creo que independentemente das causas que fan hoxe que o PP o trae aquí, unha proposta que é pouco habitual nas filas conservadoras, tamén o temos que decir, pero eu creo que independentemente do que poidamos decir para a opinión pública, eu creo que todo o mundo partillamos que este sería un bo escenario para o ensanche. Outra cousa que digamos se é viável ou non, pero sería un escenario óptimo. O ensanche precisa un elemento dinamizador, eu creo que é lóxico pagarse a pena e deterse a ver se isto é factível ou non. O Concello adquiriu outro patrimonio no seu día, que está hoxe máis que amortizado, é un investimento que para o conxunto da poboación, non só para o ensanche, é bo. E claro, eu creo que estamos en momentos en que podemos mirar se hai mesmo que financialo, que tipo de operación, colaborar con outras administracións, pero creo que o que non se pode facer é
pois simplemente dicir que isto hai que desbotalo sin máis. Creo que é unha proposta feita con posibilidades de levarse a cabo, onde o que se fai é abrir unha comisión especial de estudo, para que se diga. Eu creo que, claro, non se poden únicamente con estas cuestións, porque me parece ás veces que se buscan titulares e tal, pero claro, antes Sindo comentaba que antes de decembro quedaran de solucionar, de dar unha resolución ao tema relacionado cos pisos turísticos. Tamén prometeu o PSOE en campaña que ia resolver este asunto en 3 meses, e van máis alá de 6, non? Entón, bueno, unhas sí, outras non. O único que temos é a contratación dun estudo técnico sobre o que nós, polo menos, nada sabemos. Entón, unha peza estratégica como esta, o único que fica por desenvolver no ensanche, eu creo que ben paga a pena que nos deteñamos para estudar todas e cada unha das posibilidades. A nós non nos parece unha mala opción, parecenos unha opción que hai que ter en conta, que desde logo dinamizaría o ensanche, e que simplemente significa que esteamos dispostos a dedicarle un pouquiño de tempo a estudar, ver cales son as posibilidades, ver se iso é viável ou non é viável económicamente. Desde o punto de vista, se houvese posibilidades, sería a mellor solución nestes momentos, porque senón seguiremos discutindo sobre Peleteiro e pasarán 15, 16, 17, 18, chegaremos aos 20 anos e estaremos exactamente igual. Así que nos anunciamos que nos parece unha iniciativa, desde logo, que non se pode desbotar sen máis, e imos votar a favor. Moitas gracias. Por compostela aberta, señor Noriega. Bueno, boa tarde, compañeros e compañeras de corporación. Non coincido en moitas das cuestións que a compañera Goretti San Martín acaba de facer en torno a esta iniciativa do Partido Popular. Tamén nos antecedentes que se deron nesta corporación hai uns meses, non coincido no feito de que se fixera o final express, porque é certo que o tema Peleteiro pasara con anterioridade en 2 ocasións por esta corporación, e o que quedou fanado foi a resolución final, curiosamente, coa participación do Partido Socialista e do Partido Popular. Eu non entendín a posición daqueles 2 partidos naquel momento, cunha actuación e un procedimento sobre a finca de Peleteiro que, como decía Goretti, diminuía o impacto do peso comercial, diminuía o aproveitamento na parcela, establecía espazos públicos, establecía equipamentos socioculturais, establecía zona de aparcadoiro e contaba co beneplácito do tecido asociativo. Non sei se era a mellor proposta, pero era unha proposta consistente, traballada, pensada en clave de desbloquear unha situación que sigue en riba da mesa. A día de hoxe, calquera iniciativa privada pode facer un uso en estes momentos da parcela, cas características que foron aprobadas no seu momento hai anos e que en estes momentos serían verdadeiramente dramáticas para o conxunto da cidade. E, polo tanto, sorprendeunos moitísimo naquel momento que iso acontecera. Teño que recoñecer que, nomeadamente, pola posición do Partido Socialista e logo incluso pola defensa que se fixo daquela abstención, daquela non facilitación e do feito de que en 3 meses se iba a buscar unha solución que a día de hoxe non se vislumbra, polo menos non coñecemos máis alá de algún encargo dun estudio técnico. Polo tanto, é importante contextualizalo aí, é importante saber que todavía estamos en risco de que esa parcela pode ser utilizada coas características que a regulan, que hai unha responsabilidade nas decisións que se toman no seu momento, e agora chegamos a unha proposición do Partido Popular na que tamén coincido ca lectura de Goretti. A veces me pregunto que análise teria feito o Partido Popular se esta proposición a tivera presentado Compostela Aberta no seu momento, bolivariano, economía planificada, vive vostede nas catacumbas del socialismo científico, pero é certo que o Partido Popular fai unha análise da situación dunha parcela, dunha situación económica do Concello, o que non é certo que propoña nesta proposición directamente iniciar a compra ou o proceso de compra, o que propón, e a min pareceme máis acaído, é a constitución dunha comisión de estudo de carácter especial para tomar unha decisión, para poñer tamén luz e taquígrafos sobre o que vai ser o futuro da finca de Peleteiro, incluso para chegar a unha posición de maior consenso, porque incluso, creendo na viabilidade da praza, da peza,
ao mellor non é posible a compra e o desenvolvemento únicamente nunha posición pública, e o di quen está convencido, incluso ao mellor hai que ir a unha iniciativa mixta, incluso hai que ir a buscar vías de financiamento, sempre con características dun aproveitamento menor que o que se pretendía para a parcela, non? E que pretenda, de alguma maneira, blindar tamén os equipamentos sociocomunitarios e o acordado con anterioridade, non? Polo tanto, nos non imos a facilitar, evidentemente, a creación desa comisión. Damos ya benvida ao señor Brunete do Partido Popular al lado oscuro de la fuerza, el que pretende de alguna maneira revertir determinados intereses fácticos da cidade, sexan benvidos dende a solidariedade da esquerda internacionalista, e máis alá diso, pois evidentemente intentaremos aportar polo menos na filosofía de mínimos na que plantexamos unha proposta avalada polo tecido asociativo do ensanche, pois o que nos entendemos que debería acontecer canto antes sobre unha peza fundamental do ensanche que leva moitos anos en estado de abandono e que presenta un risco claramente de emprego, non? E sobre todo tamén sobre a filosofía. O noso voto en ese sentido, con todas estas acotacións que eran necesarias, esta contextualización creo que era todavía máis necesaria, vai a ser favorable, e outra cuestión é o que determine a comisión de estudo de carácter especial e cal sexa a resolución final, non? Pero nós imos a votar favorablemente coas compañeras do BNG en este Frente Popular que constituímos, señor Brunete. Benvido. Moitas gracias. Xa, o Frente Popular, efectivamente, Frente Popular nacionalista e aberto. Bueno, vou explicar a posición do Grupo Socialista. Nós non imos a votar a favor, a lo menos si a resolución de acordo se plantea en estos términos. Eu vou explicar por qué. Primeiro, hai unha explicación que se dá que é un pouco ficticia. Se dice, o Concello ten unha situación económica dunha tesorería que parece o tío Gilito. Non é verdad esa situación, e sobre todo os que veñen do goberno anterior o saben perfectamente. Hai fondos bancarios, pero que teñen unha finalidade asignada que non é precisamente a posibilidade de comprar peleteiro. Segundo lugar, un peleteiro habería que compralo, non se podería expropiar porque non hai ningún tipo de habilitación legal. Por lo tanto, estamos falando do precio real de mercado. Falaba o Grupo Popular de que podían ser 15 ou 20 millóns de euros en lugar de 55. Pois ao mellor ten razón, pero o problema é que, aínda que destináramos 15 ou 20 millóns de euros que non temos disponibles para comprar peleteiro, logo viría que é o que temos, unha ruína. Porque teríamos unha ruína que hai que tirar e un edificio que hai que construir, ou un conxunto de edificios. Por lo tanto, serían 15 ou 20, máis 15 ou 20 ou 30 millóns máis que, desde logo, non coinciden coas previsións nin coas prioridades que plantexan os ciudadanos de Santiago de Compostela. Temos un grave problema e un gran compromiso co rural para o que non temos financiación garantida e que estamos buscando fórmulas de poder cumplir ese compromiso. E ahora lles decimos, e aquí nos metemos en outra cousa que nos pode costar 40 ou 50 millóns de euros. Tampouco comparto a tesis do Grupo Popular de que no ensanche non se fixo nada. Hombre, en materia de reurbanización de rúas, no ensanche se meteron, calculo que uns 12 millóns de euros. Unha cifra... No. Hai moitas obras que se meteron en urbanización pura e dura. Parte foi cos parkings e outra parte non. Foi urbanización de rúas pura e dura, que foron millóns de euros. Se fixeron bastantes cousas e, desde logo, na rede de auga e saneamento do ensanche, que houbo que facer totalmente nova, se meteron outros cuantos millóns de euros no seu día. Outra cuestión é que se calcula en términos de inversión per cápita, sin lugar a dúbidas, a inversión per cápita no ensanche, en contra do que algúns poidan pensar, é inferior, por exemplo, a da zona rural, porque o coste per cápita é moito maior no rural do que é no ensanche. E, por último, teño as miñas dúbidas de que unha solución de facer un centro administrativo en Peleteiro for o que necesita o ensanche. Desde o noso punto de vista, o ensanche o que necesita é un elemento dinamizador e un elemento que xenere atracción de un hinterland, porque no ensanche o que se nos está caendo o comercio.
E o comercio funciona con clientes. E os clientes temos que traelos do Interland. Por tanto, para nós é imprescindible que a opción do ensanche, por puro pragmatismo e por pura necesidade, sexa unha opción dinamizadora. Da proposta de resolución que vostedes plantexan, na que din, dando preferencia á posibilidade da súa incorporación ao patrimonio municipal, nós non estamos de acordo con poñer esa preferencia. Podemos asumir o de crear unha comisión de estudio, porque eso é razonable sobre o tema de Peleteiro, pero sempre xulgar cal é a súa solución. Todas as cuestións, porque temos convocado as asociacións de comerciantes e veciños do ensanche para a segunda semana, me parece que do mes de xaneiro, contamos con ter recibido para ese momento o informe do equipo que se lle contratou, que aínda non o entregou, alo menos oficialmente, que esperemos que o entregue antes do día 30 deste mes, que o ten o prazo fixado. Nós temos o compromiso, porque está previamente constituída esa comisión, de falar este tema e de discutilo coas asociacións, e a partir de aí, se o que se quere constituir unha comisión específica dentro do Concello para abordar o tema de Peleteiro sin condicionantes previos, nós eso non nos imos a opoñer, porque é razonable e porque, ademais, calquer solución que se traiga a este pleno implicará unha modificación do plan xeral e, polo tanto, os nosos votos non chegan, e se non queremos que nos suceda o mismo do que antes se queixaba Gavente do Martiño, necesitamos socios e que participen tamén non só na votación, sino no proceso de definición de esa alternativa. Por último, se o tema fora simplemente edificios administrativos, temos outro edificio que é o Hospital Provincial, do que tampouco debemos olvidarnos. Por tanto, se aceptan esa enmenda, nos votaríamos a favor. Se non é así, non nos podríamos comprometer coa solución. Sí, es decir, no hay problema en admitirse. Lo que sucede es que no sé si formalmente se puede admitir una enmienda en voto. En la comisión estamos diciendo que se constituya la comisión de carácter especial dando prioridad, pero no es una prioridad jurídica, es decir, es digamos como una especie de mandato político, pero ya estamos diciendo dando prioridad, no estamos excluyendo a que lógicamente se valoren otras fórmulas de aprovechamiento privado. Don Alejandro, vostede é o autor da moción, se vostede está de acordo, Sí, bueno, pues no hay ningún problema. Es decir, no hay ningún problema. Lógicamente, esa prioridad pues se supone que se la daremos después los miembros de la comisión que queramos darle esa prioridad. Pero bueno, es decir, evidentemente la filosofía era de alguna manera priorizar o poner una especial consideración en la operación pública, en la operación municipal, pero sin descartar, lógicamente, pues como se apuntaba aquí, como nosotros también hemos apuntado, alguna posibilidad mixta o en última instancia, una posibilidad de desarrollos privados, ¿no? Queda suprimido ese párrafo. Sí, queda, no hay ningún problema. ¿Desean intervir los restantes grupos o sometemos la votación? Sigo... Si quiere puede falar. No sé si estaba en el segundo... si quiere... continúe ustedes. Sí, bueno, sí, continúo. Nada. No, bueno, simplemente quiero agradecer, lógicamente, el apoyo de los grupos. En el caso del alcalde se ve que es un hombre inteligente que ha evitado perder una votación. Y en el caso de los otros grupos, pues celebro la unidad de acción de la izquierda en torno al centro-derecha. Es decir, que yo no me he vuelto de izquierdas, yo me conduzco en la vida por la derecha y adelanto por la izquierda y vuelvo al carril de la derecha, a diferencia de otros que conducen por la izquierda y después adelantan por el arcén de la derecha, ¿no? En fin. Y después simplemente contestarle a Goretti, claro que me reprochaba por qué esta iniciativa pues no se planteó antes. Claro, hay dos tipos de personas. Hay personas, no sé si es el caso de Goretti, que nacen con todas las ideas concebidas. Y hay otras personas pues que nacemos con las ideas sin concebir y vamos concibiendo ideas a medida que va pasando el tiempo. Claro, yo le voy a explicar por qué ha sido esto, señora San Martín. Claro, yo pues, me vi de portavoz y dije, coño, soy portavoz, alguna idea tengo que tener. Pero aparte de esto, fue algo muy casual, es decir, una conversación informal con una persona pues bien informada, me daba pues un precio orientativo de lo que podía ser la parcela de Peleteiro,
dinero de lo que le podría más o menos valer pues a la Sareb o al fondo que esté detrás. Bueno, y cuando me dio esa cifra, y esa cifra pues la dan el mes de septiembre, que es un momento en el que se empieza a hablar de las ordenanzas fiscales, y con tanta insistencia nuestro compañero Ramón Quiroga pues no nos recuerda pues los remanentes estructurales y el remanente de 17 millones de euros en el 2018 y así sucesivamente desde los últimos 4 años, es cuando lógicamente, oye, pues se abre una luz, pedimos una tasación, vemos que efectivamente el precio de tasación es el que es, recordamos a Machado cuando decía aquello de no confundir el precio y el valor. Y bueno, y planteamos la operación. Claro, usted da aquí, ya lo hizo en algún medio, yo creo que también el señor Duarte, unos números, señor alcalde, hiperbólicos de decir, bueno, podría la operación de compra sustanciarse entre 15 y 20 millones, o entre 15 y 10 millones, es decir, no tire usted hacia arriba. Y claro, decir 20 millones de construcción, el metro cuadrado construido sale a lo que sale, es decir, depende de lo que se quiera construir, ¿no? Y en todo caso nosotros no hemos dicho que tenga que ser, es decir, lo hemos enunciado a título ejemplificativo, que tenga que ser, pues, es decir, el centro de los servicios administrativos, pues a lo mejor no estaba mal, y eso se solventa con mucho menos dinero, pero bueno, que decir, se trata simplemente de valorar también equipamientos públicos. Gracias. Goretti. Non ia intervir, pero como agora tamén Alejandro xa se pasou a outra cuestión que é tamén interesante, que provén máis que da esquerda do mundo do feminismo e tal, somos seres en construción, está ben que se vaya construindo e que adiante máis veces pola esquerda que ao mellor acaba collendo gusto, collendo gusto. Eu simplemente creo que é bo que haxa pois tamén unanimidade nesta cuestión e que tamén se implique o conxunto da corporación, pero claro, non é solamente a habilidade do alcalde, que o alcalde tamén sabe que está en minoría, xa dixo, o lóxico é que isto sexa algo en que participen todos os grupos, e creo que non era de recibo tampouco que houvese pois, unha posibilidade de que todos os grupos estivésemos de acordo en facer esa comisión de estudo e resulta claro que o grupo de goberno pase dunha maioría que propón iso, non? Creo que non é boa maneira de funcionar, non? Sí, Alejandro, mira onde rematou Jorge Bestringe, todo pode pasar. Dito máis alá do chascarrillo, sí que quería comentar algunha cuestión que se me esqueceu antes da iniciativa do Partido Popular. Non concordo de todas maneiras, e non é por establecer algo disonante, non co parágrafo no cal se fala da necesidade de investir no rural e que hai que compensar no ensanche. Creo que hai un desequilibrio territorial histórico, non hai que compensar ningún investimento no rural, é de xustiza, hai un pacto polo rural asinado por todos os grupos, marcado no tempo, e coido que hai moitas máis justificacións para actuar na parcela do Peleteiro sin entrar na cuestión de requerido territorial, como tamén hai outras zonas do ensanche e dos barrios onde é necesario facer o mellor este tipo de actuacións, non ten por que ser únicamente no centro do ensanche, non? E outra cuestión, evidentemente, eu non sei que grado de culpabilidade tivo vostede en que o PSOE no seu momento non fixera a aprobación inicial da actuación na parcela de Peleteiro, señor alcalde. Podo intuílo, pero seguramente será negado. Vostede dirá que pasaba por aí que era candidato. Eu, como lle recoñezo o peso político e a capacidade de decisión, sei que foi algo máis que unha persoa que deu a súa opinión, pero creo que cometou un grave error, porque despois dunha tramitación de 2 anos, creo que tería sido a aprobación inicial, creo que tería tido marxe para introducir as modificacións que consideraran na aprobación definitiva, teríamos evitado o risco de que na parcela poda haber un movimento especulativo, tal como está en este momento regulada no plan xeral, e non estaríamos creando ningún tipo de comisión especial para estudo. É dicir, eu digo yo sinceramente, co consenso do tecido asociativo, digo yo, incluso dende a distancia e dende o cabreo e dende a frustración que a mí me supuxo que ese proceso non fora aprobado, creo que vostede estaría nunha mellor posición incluso para introducir as modificacións na aprobación definitiva que vostede considerara ou facer as acotacións que vostede considerara e que imos a ter Peleteiro para rato e vai ser difícil establecer un consenso, non? Eu alégrome de que haxa unanimidade na creación da Comisión de Estudo de Carácter Especial, que falemos, que fixemos posicións e que intentemos chegar a un punto de encontro. Coido que imos a perder moito tempo, pero coido que é positivo que a cidade necesita, así que nada, moitas gracias. Bueno, moitas gracias a todos. En todo caso, Alejandro, hai que ter cuidado, porque se empeza índose hacia a esquerda e nunca se sabe onde pode acabar eso. Hai que ter moito cuidado. Pero bueno, estamos en etapas navideñas e estas etapas navideñas é onde se debe producir a maior converxencia. En calquer caso, eu asumo
o da Comisión de Estudio non só por inteligencia política, sino porque efectivamente isto naceu por unanimidade. Cando se aprobou inicialmente o proxecto de Peleteiro, que o objetivo era convertir o Colexio Peleteiro, que ali había que pechalo, porque iso nunca se chegou a poñer sobre a mesa, pero o Colexio Peleteiro na ubicación onde estaba incumplía a normativa actual e non a podía cumplir porque non tiña disponibilidade de espacio en esa parcela. Por lo tanto, esa era unha operación que tiña como objetivo que un centro educativo, ainda que fora privado, pero un centro educativo de prestixio desta ciudad poidera desenvolverse. E debe ser motivo de orgullo para toda a corporación decir que hoxe, en todos os anuarios que se sacan en España, dos 100 millores colexios, o Peleteiro, o posto máis atrás que ocupa é o terceiro. Incluso o ano pasado era o número 1. Parece que este ano é o 2 ou o 3. Quero dicir, este ano 3 e o ano pasado o 1. Quero dicir que fixemos que un centro educativo que estaba amenazado se convertira nun centro educativo de referencia a nivel nacional. E logo o segundo era que fora un motor para a dinamización do ensanche. Eu creo que ese objetivo, que motivou a unanimidade de todos os grupos, debe prevalecer e debemos traballar sobre el. Sobre as dúbidas que a mí me suscitaba a proposta que se trouxe ao pleno no mes de abril, don Martiño, cando vostede queira, tomamos un café e explícollas con detenimento, porque non teño ningún problema. E eu espero que agora poidamos dar cumplida resposta justamente a esas dúbidas que ahora non me vou alargar porque nos iríamos fora do pleno. Agradecer a todos a súa posición, entendo que queda aprobado por unanimidade. Si suprímese unha emenda en boche da presidencia aceptada, transaccional, suprímese dando preferencia do final. Sí, queda así a creación dunha comisión de estudo de carácter especial integrada consonte a un sistema de voto ponderado por 2 membros de cada grupo municipal para analizar as posibilidades de desenvolvemento urbanístico da parcela do antigo Colexio Peleteiro. Gracias. Totalmente de acordo. E, por suposto, a principios de xaneiro lles facilitaremos a todos os grupos o estudio ese en canto recibamos oficialmente. Moi ben, entonces unanimidade con esa... Pasamos ao punto seguinte. Que vaya. Punto número 7. Un segundo que trastoquei aquí. Pois non sei onde metí en orden do día. Que é o punto número 7, que é a proposición do Grupo Municipal de Compostela Aberta para a continuidade da construción da Compostela Territorio das Mulleres. Entendo que aquí non houbo acordo final, polo tanto, doña Marta Lois, ten vostede a palabra. Ben, boa tarde de novo. Ben, a proposición que o Grupo de Compostela Aberta presenta leva por título a continuidade na construción da Compostela Territorio das Mulleres. Antes de comenzar a explicar un pouco os motivos desta proposición, sí que me gustaría novamente, pois, en este caso, agradecer de maneira específica ás estudantes do colectivo, estudantes universitarias do colectivo Campus do Medo por terse achegado ao pleno e expoñer as súas demandas, que parte desas demandas pois procuramos pois tamén as incluir nesta proposición. Ben, esta proposición non vai dirixida a un departamento municipal particular, sino ao contrario, diríxese ao conxunto do grupo de goberno, diríxese ao conxunto das políticas locais e moi especialmente tamén a persoa máxima responsable das mesmas, como é o alcalde de Santiago. Sí, señor Bugallo, esta vez tamén vouno a interpelar nesta proposición, porque só dende a vontade e o compromiso político firme tamén de alcaldía vai ser posible levar a cabo políticas públicas para que a igualdade entre mulleres e homes sexa unha realidade efectiva no noso municipio. Un compromiso que, en calquera caso, ten que ir máis alá das ritualizacións institucionais e da conmemoración puntual que facemos o 25N, o 8 de marzo,
ten que ser un compromiso tamén en materia orzamentaria, un compromiso na adicación de recursos, un compromiso para que este asunto ocupe un lugar central na xenda política, un compromiso para apostar pola formación, pola implementación destas políticas tamén en áreas, en departamentos pois menos proclives, menos afeitos a levar a cabo estas políticas. Unha cuestión numérica tamén, se pensamos no número de homes e de mulleres deste municipio, de acordo co INE no 2018, falamos de que somos alrededor de 96.405 persoas e aproximadamente máis do 51% deste municipio somos mulleres. En ese sentido, outra razón relevante e de peso para entender que estas políticas e estas reflexións teñen que estar a orde do día no foco central da xenda política. Porque, como ben sabe, o alcalde, o conxunto da corporación e as mulleres, polo feito de selo, a día de hoxe continuamos sufrindo desigualdades estructurais, económicas e sociais e que se manteñen no tempo ligado, como saben, tamén á construción social dos xéneros. Estas desigualdades, ademais, adquiren unha expresión dramática e grave a través das violencias machistas que día a día pois sufrimos as mulleres. Na exposición de motivos desta proposición indicamos que durante o mandato de Compostela Aberta pois impulsouse unha política de xénero transversal que tratamos de que interpelase ao conxunto dos departamentos municipais e tamén se implicou a axentes económicos e sociais da cidade. Creouse un mapa de recursos, de lugares, de equipamentos que axudasen a construir o que deu en chamarse a Compostela Territorio das Mulleres. A Compostela Territorio das Mulleres é unha ferramenta municipal para construir un municipio máis igualitario e inclusivo. Nesa viaxe, nese inicio dese impulso, exploráronse moitas dimensións, entre elas tamén a dimensión turística, como ben debe saber o compañeiro Sindo, para convertir Santiago, mediante a figura de Rosalía de Castro, pois nunha capital e nun destino singular e amigable ás mulleres. Vinculáronse tamén un número moi importante de hotéis e de locais da restauración a este proxecto de Territorio das Mulleres que asinaron un protocolo. E, por outra parte, como decimos na proposición, fixéronse actuacións importantes, entre outras, pois, abriuse a Casa Xoana Torres, se levou a cabo unha programación cultural na mesma, se recuperaron os premios Xoana Torres aí da man tamén do impulso, hai que recoñecelo do grupo do BNG en pleno, se recuperaron os premios Xoana Torres, se construíu un observatorio municipal de xénero, se apostou por a denominación do Estadio de Fútbol Municipal de San Lázaro en Estadio Verónica Boquete, se iniciaron políticas, moitas delas de apoio tamén ás mulleres do rural e toda unha serie de actuacións en diferentes campos, eidos, transversais, para que esta ferramenta foise unha realidade efectiva. Estamos a piques de rematar 2019 e observamos con certa preocupación dende Compostela Aberta que o Grupo de Goberno Socialista pois en este momento non está amosando, nos parece, a musculatura, a fortaleza, o compromiso necesario para continuar con esta construción da Compostela Territorio das Mulleres. Nos últimos meses deu-nos a sensación de que non houbo ningunha programación impulsada polo Concello na Casa Xoana Torres, tampouco se observou ningún avance na ampliación do tecido de hostelería, coa igualdade, tampouco se sacaron adiante algunhas ferramentas que estaban xa listas para poder implementar, como unha app que se chama Alerta Lila e que precisaba pois ser levada aos grupos, aos colectivos de mulleres e feministas para facer un programa piloto. Tampouco se levou a cabo a presentación de un vídeo de sensibilización en materia de violencias machistas dirixido á poboación adolescente que foi encargado a través dos recursos do Estado no Pacto do Estado contra as violencias machistas e botamos en falta toda unha serie de políticas e de accións importantes e moitos eidos para, como decía antes, continuar. Como estamos
xa moi pronto a piques novamente de iniciar un novo ano e de que chego 8 de marzo, Día Internacional da Muller, e porque consideramos que sigue sendo urxente e necesario renovar o compromiso coas políticas transversais de igualdade de xénero, Compostela Aberta pois, solicita ao grupo, a corporación, levar a cabo un compromiso, un acordo que consta de 7 puntos. Eses puntos resumo moi brevemente, bueno, non teño tempo na segunda intervención. En canto ás emendas, eso sí, un minuto que me tomo da segunda intervención, decir que sí que recollemos e asumimos e aceptamos a emenda do BNG porque creemos que encaixa perfectamente na liña do contido, pero lamentablemente non entendemos moi ben a emenda a totalidade de sustitución do conxunto do texto e das medidas que quedarían solamente no reflexo de un solo punto que se valeira tamén de contido e solo se aseguraría activar o bio. Solo se cambiaría o do biogen. Sin a app, o resto dos puntos e a app e o vídeo se quitarían. Bueno, pois o que, se mo permiten, deixo a miña quenda e na segunda quenda pois me posiciono en relación a esta cuestión que, disculpa, pero entendino de outra maneira. Moitas grazas. Doña Goretti? Sí, ben, eu anuncio xa que o Bloque Nacionalista Galego vai votar a favor desta proposición presentada por Compostela Aberta con dúas consideracións iniciais e logo algún pequeno matiz a respecto das propostas. A primeira é que, vamos, o certo que, como están aí as hemerotecas, durante todo o pasado mandato e mesmo durante a campaña electoral eu fixen varias veces declaracións a respecto de que consideraba que a área de igualdade que levaba a concelleira Marta Lois pois eran pasos moi sustanciais e decididos na implementación de políticas feministas no noso concello. Eu creo que se fixo un bo traballo desde esa perspectiva e creo que estamos en condicións de lle dar continuidade a un traballo ben feito nese ámbito. Agora, que quería puntualizar? Porque senón, ás veces, despois parece que nos liamos en cuestións que son de matiz e son pequenas cousas. O tema que a transversalidade de xénero e a política feminista pois xa chegaron a gobernos municipais de Santiago hai tempo, xa se fixo, e estou segura que vou poñer un exemplo en que estamos todo o mundo de acordo. Pois en Carno Otero traballou pola igualdade, fixo desde a perspectiva de transversalidade e de política feminista e, de feito, ela mesma xa tiña ese proxecto da Casa das Mulleres que é certo que logo se puido culminar na etapa de Marta Lois e que creo que é un magnífico proxecto. Pero esa transversalidade eu creo que en ningún equipo, e hai que recoñecelo, chegou ao conxunto das áreas de goberno. É moi difícil, nin nesta institución nin noutras, nin nos concellos do país, non sei se hai algún en que chegase a todos. É difícil que todas as áreas do goberno teñan esa consciencia da necesidade de que hai que planificar tendo en conta en urbanismo, en economía, en turismo, en educación. É difícil ás veces que iso chegue. E a dotación económica, que é certo que se incrementou, tamén ás veces eu polo menos botei en falta e tamén o dixen aquí que ese plan de igualdade tivese unha dotación económica que parecía que se ia desenvolver dunha maneira máis activa. E é certo que sí que se recuperaron cuestións, algunhas delas impulsadas por nós, como se acaba de dicir, da Xoana Torres, outras como a iluminación do campus nas rúas das que falaba Lucía, que tamén nos trouxemos aquí, outras quedaron un pouco a medias, como a feminización do rueiro e das prazas, por eso creemos que é necesario, porque senón ao final, cando chegamos ás comisións, sempre aparecen novas propostas e esa balanza de discriminatoria onde as mulleres ocupan moi pouco lugar, é difícil de equilibrar se iso non se tenga en conta, e outras quedaron a medias, como a activación do sistema biogen que xa aprobara neste pleno, pero quedou sin desenvolver, ou o tema de facer un plan de sensibilización e formación interno para todo o mundo. Entón, fica moito por facer, eu creo que sempre estas cuestións son colectivas, que vou mirar atrás, apoiarse no movimento feminista en todo o que leva feito e saber que desde as institucións hai moito tempo que se leva traballando en igualdade de xénero, en transversalidade, e que eu creo que é algo de que todo o mundo nos temos que concienciar. Está claro que comezando pola alcaldía e acabando
por todas e cada unha das concellerías que as políticas de igualdade non son da área de igualdade, senón que son do conxunto de todas as concellerías da corporación e que todo o mundo se ten que poñer, todas as áreas teñen que poñer o seu punto e o seu grau de area para que isto funcione ben, senón ao final pois acabamos facendo guetos, creando estereotipos e non superando, eu creo que cuestións que se poden ter moi claras desde a área de igualdade, mas que logo acaban traducíndose en moi pouca cousa para o conxunto da poboación. É por iso que xa digo que nós imos votar a favor desta proposta. Ten agora a palabra o Partido Popular, non? Moitas grazas. Desde o Partido Popular creemos que a loita pola igualdade ten que estar fora dos debates partidistas e creemos no consenso no que atinxe a estas políticas. Non penso que ningún grupo deste pleno teña que patrimonializar a igualdade de xénero. Hai leis de gobernos de todas as cores políticas. Está claro que todas as concelleiras que pasaron polo Departamento de Igualdade pois fixeron con maior ou menor acerto todo o que crían necesario o mellor para as mulleres da nosa cidade. Todos os que estamos aquí penso que cremos na igualdade, non máis vostedes ca nós, nin nós ca vostedes, todos igual. O que sí é que o plasmamos o mellor. Sí, señora Lois, non nos pode acusar a nós de que creamos menos na igualdade que vostedes, porque, primeiro, non está dentro das nosas cabezas, nin nos dentro das súas, porque a veces as políticas non teñen por que ser iguais. As políticas que faría eu como concelleira ou que fixen, está claro que non foron iguais ás súas e ao revés. Pero creo que non se nos pode acusar a ningún de que pois non promovamos a igualdade neste Concello. Penso que lle quedou certo resquemor desde o pasado pleno, despois da iniciativa do Partido Popular, despois da conmemoración do 25N, e vennos a traer agora ao pleno de decembro unha iniciativa na que louvan as medidas que tomou Compostela Aberta durante o seu goberno. Chamame a atención, como sempre, non quero deixar de dicilo, que obvian pois a atención ás mulleres, supoño porque xa quedou aprobado no anterior pleno, ou quero pensar. Por eso dicía que cada un ten a súa forma de aplicar as políticas de igualdade. Nos creemos fundamentalmente na atención, na sensibilización e na prevención, pero non se pode facer sensibilización nin prevención sen ter a atención completamente cuberta, cousa que sabemos que non estivo así no seu goberno. Por eso, pois a veces chama a atención que veñan a sacar peito de como foi a xestión por parte de Compostela Aberta durante o seu goberno. En relación aos puntos da súa proposición, valoramos positivamente que falen do termo coxestión, teñan cambiado de autoxestión a coxestión, porque despois do desastre da autoxestión en algún outro centro, e mesmo nese, pois polo menos pasan a coxestión, que esperemos que non se converta nunha conxestión, e que pois o equipo de goberno sexa quen de darlle un contido para todas as mulleres da cidade a este centro Xoana Torres. Por suposto, estamos de acordo con a transversalidade das políticas de igualdade, de feito, levámola no noso programa electoral, máis alá íbamos ata propoñer que as políticas de igualdade dependeran directamente da alcaldía para que fose unha transversalidade efectiva. Non vou a entrar máis nos puntos que estamos de acordo, porque é verdade que, como dicía ao comezo, este é un tema de consenso, en líneas xerais sempre estamos de acordo e quero que quede patente. O que si me gustaría era chamar a atención sobre que agora traigan aquí activar definitivamente o biogen, porque quero recordar que o Partido Popular trouxo este pleno a activación do biogen en Santiago en xullo de 2017, reiterouno en 2018, volveuse a levar a mesa de coordinación local en novembro de 2018, en xaneiro de 2019, e Compostela Aberta leva este tema á Xunta de Está xa acabando o seu tempo, aínda que non está contabilizándose aí, pero xa está pasándose de tempo.
Compostela Aberta anuncia a incorporación ao biogen en maio de 2019 en plena campaña electoral. Tuveron moito tempo para facelo cando yo reclamaba o Partido Popular non o fixeron. Nos estamos de acordo ca emenda que presenta o Partido Socialista e votaremos a favor desta iniciativa sempre cando se inclúa esa emenda. Moitas grazas. Ten a palabra Noa Díaz, concelleira de Igualdade. Bueno, primeiro agradecer a intervención das estudantes do Campus do Medo. Unha mágoa que nos temos aquí, porque, bueno, gustaríame tamén que escritasen esta intervención, agardo que fagan en calquera outro momento. Dicerles tamén que esta concellera recibiu unha petición para reunirse comigo hai 2 semanas e a cita era hoxe, precisamente, que era cando eu podía recibilas e adiaron elas para o mes de xaneiro e entendo que terán razóns, obviamente, pero bueno, que a mí non me chegou nunha petición de reunión antes, co cal non sei exactamente a que se referían. O segundo que quería decir, e comparto o que dicía a concellera Goretti, é que eu tamén creo que o goberno eu tamén creo que o goberno anterior encabezado e a concellería que encabezaba a Marta Lois fixo un gran traballo en materia de igualdade e isto hai que dicilo e é evidente, tan evidente é que moitas das políticas que agora mesmo continúan se siguen implementando precisamente porque eran boas políticas. No que sí xa o mellor non coincidimos tanto é que nesta proposición se fala de alguna maneira en caer na parálise. En absoluto este Concello está caendo na parálise en materia de muller. Moi ao contrario, este departamento, fora da conmemoración do 25N, que sei que sí son datas conmemorativas, pero este ano o CIM decidimos que fora desde o CIM, dende onde se desenvolvese ou se organizase ou se desenvolvese todo o que ten que ver coa conmemoración do 25N e podo asegurarlles que foron 2 meses de intensísimo traballo para que ao final, bueno, todo saíse un pouco ben ou mal, non o sei, evidentemente tamén aprenderemos dos erros. Pero sí estamos traballando, que pasa? Que estamos traballando en cuestións que quizáis non teñen a visibilidade pública a que se pode estar acostumado. Asumo o mellor parte de culpa nesa cuestión, pero que sí supón tamén un inxente esforzo. Falamos de que estamos solucionando a situación irregular do Centro de Información á Muller, falamos tamén de pôr en marcha, que hoxe xa se anunciou, que vai haber 4 efectivos para o sistema biogen, empezamos que estas 4 persoas empezarán a formación para, en breve, poder por fin poñer en marcha o sistema de biogen. Aproveito tamén dende aquí para agradecer o traballo do meu compañeiro, o concelleiro Gonzalo Muiños, e da Policía Local, porque puxeron moito empeño en que isto fose adiante. Falamos tamén de que sí que xa estamos organizando plans de formación e igualdade para o persoal de Concello, non son igualdade, tamén advirto en cuestións LGTB, e demais. Así que o único que quería ahora facer aquí era só entrar nalgúas cuestións desta proposición, coa que a priori, obviamente, non podía ser de outra maneira, estamos absolutamente de acordos, nós tamén creemos na igualdade como na transversalidade da igualdade, que ten que chegar a todas partes. Anuncio tamén que estamos estudando, obviamente non para este ano, pero sí que estudaremos a posibilidade de facer uns orzamentos participativos en clave en perspectiva de xénero, implementar en perspectiva de xénero e demais. Pero, neste momento, que si podo dicir, falando en cuestións concretas, falamos do modelo de xestión da Casa Xoana Torres. A Casa Xoana Torres siga a funcionar como ata agora, tamén a compañeira Castelao falaba de non como autoxestión, como unha coxestión, obviamente, siga a funcionar así, sen que haxa absolutamente ningún problema. Pero tamén anuncio aquí que saiban que estamos empezando a traballar nun regulamento dese espazo, que, como saben, é de competencia municipal. Sobre a organización da actividade na propia casa, bueno, direille que, efectivamente, como vostede debe saber, estamos pendentes dun contrato que asegura unha programación estable para esa casa. Dito isto, tamén teño que dicir que, pola documentación a que puiden acceder, ou polo menos que consta nese departamento, a actividade máis inxente que se tivo durante estes 2 anos de vida da Casa Xoana Torres tivo lugar nos meses de marzo, abril e maio, e nós aínda non chegamos a eses meses, un pouco arredor do Día da Muller, da conmemoración do 8 de marzo. Sí que tivo moita actividade, pero non toda organizada polo Concello, como está pasando agora, que tamén a Casa Xoana Torres está a ter moitísima actividade. Anuncio tamén que nos agardamos, e estamos, creo que, en disposición de anunciar que empezaremos esa actividade da Casa Xoana Torres a comezos do mes de xaneiro, porque ata agora non podíamos, porque estábamos agardando por ese contrato que, bueno, as cousas funcionan así, como se vai demorar, por iso queremos advertilo, adiantarnos.
E xa o último, no tempo que me queda, simplemente quería explicar un pouco o sentido da nosa emenda. Non eliminei a cuestión de a alusión ao Campus do Medo ou as estudantes de Campus do Medo, era simplemente porque creemos que o que hai que mellorar é a iluminación en xeral para que nós poidamos, nós as mulleres poidamos estar seguras por toda a cidade, non só no que ten que ver cos campus, entre outras cosas, porque ademais hai algunhas zonas que estará por ver se nos compete a nós ou compete a universidade mellorar esa iluminación. Dito isto, sobre a APP queremos estudar, por eso propoñemos retirala, porque queremos estudar realmente a seguridade xurídica que non haxa problemas de seguridade precisamente con a aplicación que a priori, unha aplicación informática que a priori aínda non estamos seguros de que teña a utilidade que di ter. Por outra banda, sí queremos estar seguros en termos xurídicos de que non vai ter ningún problema poñer en funcionamento. Moitas gracias. E abrimos de novo o turno de intervencións. Doña Marta Lois. Ben, pois boa tarde de novo e tratando de ser breve. En primeiro lugar, a verdade é que me gustaría globalmente agradecer o conxunto das intervencións e dos apoios con matices amosados por todos os grupos, independentemente, como decía a señora Castelao, que en materia de o como e o que das políticas de xénero pois teñamos diversencias, non? Pero que haxa, eu creo que esta recuperación de un certo consenso en que en esta materia tan central poidamos ter puntos en común. En relación á emenda do Grupo Socialista, a verdade é que foi un malentendido meu inicial, pero sí que ten unha redacción confusa por dúas cuestións. Unha, polo que acaba de comentar a concelleira Noa Díaz, en relación ao campus do Medo, no punto 6 decimos impulsar unha mellora da iluminación no campus e nas rúas e parques deficientemente iluminados, dando cumprimento ás demandas do campus. É dicir, que vai máis alá do propio campus. Entón, resulta un pouco, pouco comprensible, un pouco entendible que se queira deixar fora. E respecto ao da app, tendo en conta todos eses meses de traballo e a posibilidade de levala, de lanzala agora como un piloto, non? E consultar cos grupos, cos colectivos feministas, cos colectivos de mulleres, a súa viabilidade pois é unha mágoa, pero en aras de traballar por un consenso, por poder aprobar co conxunto dos grupos, gustaríame que o Grupo Socialista se comprometese a avaliar xurídicamente, como acaba de dicir ahora a concelleira, esta app e canto antes darlle a oportunidade de sacala como unha política piloto, e entonces aceptamos a emenda e reitero o agradecimento conxunto dos grupos o apoio a esta proposición, que por outra banda tiña como finalidade que non sempre estes temas vayan a última hora do pleno nas proposicións, cando todas e todos estamos cansos e dá a sensación de que hai que saldalos sin debatir, sin pensar, que é un tema central tamén das axendas políticas locais. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, doña Marta. Desexan intervir os restantes grupos? Doña Noa. Sí, desexo intervir porque quero de unha maneira explicar por que hai este posicionamento con respecto a esa app. A cuestión é que este goberno considera, quero dicir, asusta un pouco ás veces determinadas ferramentas que se nos ofrecen ás mulleres pensando ou poñéndonos, ou parece ás veces que nos poñemos nunha posición como victimista, non? A victimización da muller, que sempre precisamos que nos protexan e demais. Eu creo que debería ser ao revés. Nós como administración o que temos que fortalecer e de alguna maneira asegurar é o empoderamento de nós como mulleres, que poidamos ir tranquilas polas rúas, e niso consiste unha mellor iluminación e moitas das cuestións que aquí planteaba tamén a estudante, a representante do Campus do Medo. Quero que se entenda que nós, evidentemente, sí que imos avaliar esa app, porque ademais o gracioso do asunto é que me está resultando bastante complicado ser capaz de vela, sei cales son as súas utilidades e demais, pero vela o que vela non se pode ver, tamén hai certos problemas técnicos, según que creo que xa o sabía antes, pero tamén é unha cuestión xurídica, pero
xurídica e de seguridade. Non vai ser só un problema do tratamento dos datos das persoas que entren ali, tamén unha cuestión de seguridade, porque como vostede ben sabe, na última mesa de coordinación, na última mesa local de coordinación, xa se poñía, non era, había demasiadas persoas ou os entes que estaban ali presentes que poñían en cuestión a viabilidade ou realmente a utilidade dunha aplicación como esta, non? Estaba vendo certamente problemas, co cal eu sí que me comprometo a ver si esta é unha aplicación que se pode pôr en marcha sin ningún problema, podemos estudalo, pero, bueno, que hai máis que unha avaliación xurídica detrás. Como quedamos? Porque por unanimidade, quedaría por unanimidade, perfecto. Se acepta formalmente esa enmenda tal cual, non? Moitísimas gracias a todas e a todos tamén. Pasamos a última das proposicións que é a presentada polo Grupo Municipal de Compostela a Berta relativa ao programa de residencias de creación e pensamento para acoller o talento que se nos camiños de Santiago. Por Compostela Berta entendo que vai intervir doña Branca. Xa me parecía, gracias. Bueno, brevemente, a última proposición é algo moi concreto, o que traemos nesta proposición de plantexar o impulso dun programa de residencias de creación e pensamento para acoller o talento que recibimos polos camiños de Santiago. É unha oportunidade que pensamos que trae o Xacobeo 2021, que implica que na cidade en moitos espazos temos que repensar a acollida como xa falamos noutras proposicións e noutros debates neste pleno, pero consideramos que debemos repensar a acollida en relación as peregrinas e os peregrinos, porque consideramos que non estamos atentos ás súas expectativas específicas de acollida na cidade. Pensamos que sería unha proposta moi sinxela a nivel de xestión, posibilitar unha convocatoria aberta internacional de residencias para que as moitísimas persoas que nos visitan e que peregrinan a Compostela, entre elas pois hai profesionais de moitísimos ámbitos, especialistas, chegan a Compostela despois de vivir unha experiencia vital moi intensa que fai que sería moi positivo acollelos en espazos da cidade, en espazos tanto municipais como non municipais, como pode ser pois a Casa das Mulleres, que chegaran mulleres doutros lugares e que puideran falar das políticas de igualdade que se están desenvolvendo noutras cidades, ou que chegaran xente que está traballando a nivel de mobilidade ou de sostenibilidade alimentaria e que puidera vir a pensar a mobilidade, por exemplo, con grupos que xa o están facendo nesta cidade, que profesores de outros lugares, especialistas en educación, pois puideran visitar os nosos colexios e as ANAPAs e entrar en encontro con múltiples comunidades educativas da cidade e así sucesivamente. Penso que chegan entre os 327.000 peregrinos e peregrinas que chegaron a Compostela. Penso que hai unha parte que lle gustaría quedar na cidade e pensar a cidade a que chegan conxuntamente. Para isto, efectivamente, hai que levar adiante unha convocatoria para que a xente poida decidilo no seu lugar de inicio, non? Pensamos que isto só se pode facer efectivamente en colaboración con outras institucións da cidade, así o puxemos en coñecemento durante o anterior mandato municipal. Pensamos que a Universidade, o Consello da Cultura e a Xunta de Galicia deberían entrar a formar parte
dun proceso de acollida que pensamos que sería innovador e que sumaría, polo menos a nivel cualitativo, unha forma de pensar a cidade conxuntamente ca xente que nos visita e ca xente que peregrina a Compostela, que non son turistas. Algúnas veces non distinguimos a experiencia que implica a peregrinación, que moitas veces é moi distinta da experiencia turística e as expectativas tamén son moi diferentes. Entón, o acordo é algo moi sinxelo, moi concreto, que é desenvolver un programa de residencias de creación e pensamento que acollan e proxecten sobre a cidade o coñecemento, o talento e a innovación que recibimos hoxe e dende fai moitos séculos polo Camiño de Santiago, pero que pensamos que este 2021 é un espazo perfecto para repensar a acollida na cidade neste senso. Moitas gracias. Moitas grazas, doña Branca, polo bloque. Moi ben. Ten vostede a palabra. Ben, boa tarde, noite xa. En primeiro lugar, sinalar que esta proposición trae unha temática interesante, que é a de atraer e fomentar a acollida do talento que recibimos polos camiños de Santiago. Dicir tamén que estamos de acordo con moitas das cousas que aquí figuran, como que a cultura debe fomentarse en todas partes todo o ano e non só en lugares privilexiados e en datas determinadas, e que aproveitar o Xacobeo para isto pode resultar positivo e precisamente ser unha boa oportunidade para facelo, máis alá das diferentes ideas do Xacobeo que podamos ter e das críticas que podamos ter ao modelo actual do Xacobeo, que as temos. A idea de crear en Santiago residencias de creación e pensamento para acoller peregrinas e peregrinos con talento, capacidade e interese por compartir a súa experiencia e coñecemento cos colectivos de aquí non é mala, parecenos boa. Agora ben, no BNG queremos facer algunha matización relativa a que entendemos que o Concello debe ter outras prioridades. Explícome. E para explicar isto podemos recuperar algún dos datos que traíamos na nosa moción sobre a programación cultural, por exemplo, que temos no Concello un elevado número de afiliacións culturais á Seguridade Social, empresas culturais e demais, que supoñen un 5,1% do Produto Interior Bruto, que o sector cultural en Santiago é estratéxico e, en cambio, non nos sobra promoción e valoración do que producimos a nivel cultural, un sector que aínda non se recuperou en canto ás posibilidades e axudas doutros momentos de especial relevancia na oferta, que temos unha alarmante falta de información en orixe a respecto da actividade cultural que temos en Santiago e tamén unha falta de programación axeitada para poñermos en valor o noso potencial tanto local como nacional en materia de cultura, insistir en que o noso foco, sobre todo desde o que depende do Concello, debe estar en conseguir que os visitantes que temos que tamén consuman cultura, que vemos que non é esa cifra tan elevada como debería ser, e tamén o foco en promocionar e internacionalizar ao máximo e darlle difusión aos grupos composteláns que conforman a nosa cultura de base. E logo, quizáis, nun segundo plano, o que se suxire nesta proposición, que, insisto, non nos parece mal. Con isto, insistir en que as ideas que se traen aquí non nos parecen negativas, todo o contrario, son interesantes e non hai que descartalas. Algúnas incluso se poderían realizar independentemente da cuestión da creación das residencias de creación e pensamento ou pensar alternativas para leválas a cabo, como, por exemplo, intercambios culturais para que tamén as nosas creadoras e as nosas artistas poidan visitar, enriquecer e enriquecerse noutros lugares. Quizáis un proxecto destas características probablemente debería ser asumido e impulsado desde a Xunta e financiado por ela tamén, entendendo como por isto non só a colaboración que se propón nesta proposición, senón tamén que se encargue, senón máis ben que se encargue directamente do proxecto, deixando para o Concello outro tipo de prioridades de gasto e investimento. En calquera caso, enfatizar que debemos dar prioridade a poñer en valor a nosa cultura e internacionalizala, que nesa liña viñan outras propostas que si consideramos prioritarias para esta cidade e para promocionar o noso potencial local,
pero vamos, que non nos opoñemos á idea de Santiago como acolledora de talento, senón todo o contrario. Simplemente queríamos facer pois un pouco estas puntualizacións sobre unha idea que en sí pois tamén está ben, evidentemente. De momento nada máis. Moitas gracias, doña Navia. A continuación, doña María. Grazas, alcalde, boa tarde. Señora Novo, vaya por diante que o noso grupo vai apoiar esta proposición porque reflicte algunha cousa que desde o Grupo Municipal Popular levamos dicindo varios anos, concretamente os 4 anos de Compostela Aberta no goberno, por exemplo. E vou destacar simplemente dúas. Primeiro, nos sempre mantivemos a importancia do Camiño de Santiago e do Xacobeo para a cidade, cousa que, bueno, non sempre foi así por parte de Compostela Aberta. E a segunda cuestión é que concordamos co escaso ou nulo consumo cultural dos turistas, visitantes, peregrinos, etc., que se achegan á cidade, con esa cifra, efectivamente, que vostede nomea na exposición de motivos de un 0,8%. Pero vostede, de xeito individual, foi responsable da área de acción cultural, sen que teña desenvolvido ningunha acción, e digo ningunha, nin sobre o camiño, nin como reverter este escaso nulo consumo cultural. Vostedes tamén, como colectivo, como Compostela Aberta, como goberno durante 4 anos, tampouco. Ningunha soa referencia ao Xacobeo no Plan Estratégico de Turismo. Tan só 3 accións que non vou a decir residuais, porque efectivamente hai unha que é importante, mellora do camiño e de seus elementos patrimoniais no Concello. Quere decir, actúa a Xunta de Galicia e o Consorcio de Santiago. A parte deso, nada. Como decía, ningunha soa referencia ao Xacobeo no Plan Estratégico, ningunha chega, nin idea, a Comisión Xacobeo 21, creada pola Xunta de Galicia, ningunha planificación por parte do Goberno Municipal para este recurso cultural que ahora vostede ven de descubrir e turístico tan importante, e ningunha, por suposto, planificación para a celebración do Xacobeo 21. Señora Novo, parece que vostede descubriu o camiño agora. É unha mágoa, porque eu sei que o teña ben cerca. De feito, o tiña na casa, sen arrodeos, sin desvíos, o tiña na casa. Podía aprender aí moitísimo. E claro, resulta que hoxe decía a señora Lois que cando queremos dilatar procesos e tomas de decisións, encargamos informes. Xustamente o que fixo vostede, encargar o primeiro informe anual de Cultura en Santiago. E a señora Lois ten razón. Ten razón. Vostede desviou a atención porque ese dato do escaso consumo cultural que hoxe pon en riba da mesa e que de algún xeito serve para justificar a súa proposición xa é coñecido. Xa é coñecido ou deberá serlo. Eu estou segura que a señora Lois o coñece perfectamente porque está no informe anual do CETUR, na análise do perfil de turista, excursionistas e peregrino, porque sí, señora Navia, diferenciamos perfectamente cale cada quen. Pois digo, nese informe anual leva moitísimo tempo dando esa sinal, sen que o Goberno de Compostela Aberta tivera ningunha atención. E nós o verbalizamos máis dunha ocasión, e seguro que a señora Leos o lembra, estarán nas actas, para demostrar que efectivamente é necesario tomar conciencia e establecer ferramentas e instrumentos que posibiliten o incremento de consumo cultural nunha cidade cun dinamismo cultural moi grande e que ademais a todos nos orgullece decir que somos unha cidade cultural. Pero o feito é que o consumo cultural para os nosos visitantes pasa desapercibido. Todo o que oferta a cidade pasa desapercibido, está invisibilizado. Eu non sei como vai a articular o Goberno a posta en marcha desta proposición, porque non se trata de facer peregrinos os que poseen talento, sino que os peregrinos que veñen polo camino que poseen talentos podan ser recibidos na cidade e aproveitar toda a súa experiencia. Polo tanto, non volva peregrinos a persoas xa con recoñecido prestixio como fixo a señora Lois, levou a xente polo camiño portugués e logo lle pagou un contratiño menor. Non fagan eso, por favor, señores do Goberno. Senón que nos esperamos que sexa, efectivamente, con criterios obxectivos, con transparencia e con absoluta coñecemento de toda a xente. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. Por o Grupo Socialista intervén doña Mercedes Rosón. Boa tarde de novo, ben querida Branca. A verdade é que é moi curioso que as proposicións do Grupo de Compostela Aberta en materia de cultura sempre
propostas por vostede, e ás veces vayan en consonancia con o traballo que estamos a facer, que estáse a facer dende a Consellería de Acción Cultural. Xa, eu recordo que no pleno do mes de outubro e tamén como a resultas de outra proposición presentada por vostede sobre falamos de que estábamos a preparar un proxecto europeo que dende Cultura íamos presentar neste mes de decembro e que está moi relacionado con todo o que vostede plantexa hoxe. Polo tanto, agradecemos a proposta que está na liña que, como digo, pues levamos traballando na nosa Consellería. É imprescindible dotarnos de espazos e de recursos que fomenten o diálogo intercultural entre quen nos visita e os axentes culturais da cidade. Iso está clarísimo, é unha das nosas prioridades. Neste sentido, artellouse entre a Universidade de Santiago de Compostela, a SGAE, o Concello e o Consorcio de Santiago, unha iniciativa que pretende dotar de espazos específicos para residencias artísticas ao conxunto da cidade. A denominada Área C pretende converterse nun polo de creación e de exhibición cultural da cidade para así desconxestionar a zona antiga e crear novos fluxos culturais e turísticos na zona do Burgo, das Nacións, Vista de Alegre e Campus Sur. A iniciativa parte da idea de mellorar os equipamentos existentes para adaptalos para que sexan un espazo constante de creación e diálogo artístico. Para iso, evidentemente, utilizarase a fonte de chegada de recursos creativos que supón incuestionablemente o Camiño de Santiago. É unha proposta que vai en máis aló do ano santo, dos anos xacobeos, e que pretende dotar a cidade dunha estrutura que permita que os creadores da cidade dialoguen e acollan aos creadores que cheguen e como noutra hora, sempre o Camiño se converta nunha oportunidade de intercambio de experiencias culturais coa cultura local. Tense avanzado nesta iniciativa mediante a elaboración do proxecto que se presentou as axudas do Fondo de Desenvolvemento Regional da Unión Europea na súa convocatoria de accións innovadoras e urbanas que incluín o ítem cultural como elixible. A proposta foi presentada hai escasamente uns días, o día 12 de decembro, e trátase dun proxecto que, de ser conquerido, destinaría uns 4,6 millóns de euros para investimento e actividades cun financiamento do 80% por parte da Unión Europea. E no caso de sermos elexidos, o período desta posta en marcha sería dende a mitade do ano que ven, do 2020 ata finais do ano 2023. Un proxecto que, como digo, está partillado entre as diferentes institucións e empresas, neste caso a Sociedade General de Autores de España, que está participando tamén, no que levamos traballando varios meses de forma intensa e, dende logo, localizando eses pulos onde queremos centrar as nosas enerxías para rehabilitar e poñer en valor eses espazos novos para acción cultural. Nada máis decir que, por suposto, apoiaremos esta proposición porque entendemos que está en liña con esta iniciativa na que, como digo, levamos traballando tempo e creo eso que estamos traballando claramente neste sentido intercultural e de relación entre a cidade e o noso tecido cultural con todos os visitantes, peregrinos que se acheguen e que aporten o seu talento, non? Volvo a recalcar que para min está sendo moi curioso a nosa sincronización, é como se nos léramos a mente. Moitas grazas. Moitas gracias a vostede, doña Branca. En primeiro lugar, quero agradecer a todos os grupos que estean a prol de fomentar as residencias de creación e pensamento para captar o talento que nos chega polos camiños.
Hai un debate, penso que moi de fondo, moi interesante neste proceso, e sobre todo en como lemos cada grupo ou cada concelleiro o problema do consumo cultural en Compostela e de como se percibe o consumo cultural en relación ao turismo cultural, en relación aos novos datos que coñecemos todos polo informe municipal da cultura. Penso que os peregrinos non son, e as peregrinas intentamos que sexan consumidores da nosa programación cultural. É unha pena que non puidéramos debatir a anterior proposta vosa do Bloque Nacionalista Galego, porque penso que é xente que chega á cidade despois dun proceso moi especial que deberíamos entender todos os que estamos na corporación, pero non chegan a consumir, non chegan a consumir cultura, chegan a recibir a cidade e a chegar á súa meta. E iso impacta moito co proceso de consumo, e por iso penso que non estamos entendendo a acollida. Non me quero meter en temas de como se está comunicando a oferta cultural, porque penso que estamos saturando diferentes institucións que traballamos na cidade e non conseguindo que se comunique ben esa oferta e creando problemas nese consumo que sería interno. A María do PP, que sempre cree que aínda estamos gobernando, pois cos seus arrodeos e desvíos, pois quero agradecer que vote a prol. E sí que estamos sintonizados, penso que estamos sintonizados todos, non Mercedes. Eu tamén, cando leo as propostas de Goretti, digo, pero son as miñas ideas, ou cando me comentan as propostas nas que estades traballando, penso que ese proxecto, que eu agardo que saia adiante, está máis centrado no que son as infraestructuras, en mellorar as infraestructuras da área de Vista Alegre para crear residencias. Nesta proposición eu penso que o importante é a xente. Non hai mellora de ningún tipo de infraestructuras. A xente que nos chega, unha parte pequena da xente que nos chega cun gran talento á cidade, e distribuíla polos colectivos da cidade, polos espazos municipais, polos espazos de outras institucións, para poder encontrarnos e pensar a cidade xuntos. É unha proposta moi concreta despois de escoitar a moita xente que chega polo camiño. É unha proposta, isto vai para María, que xa falei durante moito tempo co secretario técnico da Consellería anterior, Consellería de Educación e de Cultura, que falamos co Consello da Cultura Galega. O sea, é un proxecto que ven de lonxe, que me gustaría compartilo efectivamente a través dunha proposición de pleno. Penso que é sinxelo, e que simplemente o que implica é unha colaboración institucional que sempre é moi complexa en Santiago no eido da cultura, porque somos moi proteccionistas todos e costanos colaborar. Eso tamén implica un problema de consumo cultural, así que todo está entretecido, pero bueno, agradecervos sobre este punto tan concreto o apoio de todas e todos. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Branca. Turno de intervencións. Doña Ana Vianón, polo Partido Popular, doña María. Sí, só dúas cuestións. Eu, señora Novo, non podo seguir crendo que vostedes están no goberno porque xa non gobernaban ni cando estaban nel. O sea, que eso é imposible, inverosímil. Eu tamén lle pediría que non confunda os proxectos privados particulares con os proxectos públicos, porque vostede aquí o dixo, teño falado, non o confunda. Eu que si tamén estaría preocupada, señora Rosón, porque si esa sintonía va a máis no eido cultural, no eido urbanístico, como vimos antes, empezaría a ser preocupante para o grupo de goberno, efectivamente, sí. Moitas gracias, doña Mercedes. Bueno, eu creo que este proxecto vai de persoas, precisamente de habilitar, de crear un lugar de encontro para este tipo, a cidade, vostedes aquí creo que o saben
todos temos uns grandes equipamentos, pero tamén temos moitas carencias, o estamos vendo, vostede mesma nestes últimos meses trouxo aquí proposicións para albergar diferentes actividades e proxectos que non teñen pois unha ubicación. Falaremos dentro dun momento dunha pregunta que nos fai o BNG respecto ao proxecto de Monicreques de Cucas. Estamos falando, por suposto, de lugares, habilitar lugares para ese encontro e para viabilizar proxectos de futuro para tamén outros colectivos, non? Pero que fundamentalmente se basa e o interese do mesmo é un proxecto que ten un gran componente patrimonial, por suposto, pero patrimonial cultural e que se basa precisamente nesa recepción emocionada deses peregrinos, visitantes que chegan á nosa cidade e que queren compartir a súa experiencia con a cidade e cas persoas da cidade. Moitas gracias. Moitas gracias. Entendo que se aproba por unanimidade, é así? Bueno, pois queda aprobada por unanimidade. Facemos 15 minutos de descanso, 20 en realidad, hasta as 8:15. Bueno, é verdad, para non deixalo pendiente, damos conta das resolucións da alcaldía, queda dada conta, ás 8:15 continuamos.